Buenos días. ¿Te puedo parasitar un poquito de Sí. ¿Sabes si salió el boletín de los... No salió, ¿verdad? Hasta final de semana no, porque acabo de estar hablando con Luis, que es el que tenemos. ¿Y qué te digo? ¿Hasta final de semana? No, él no me dijo, esperamos que salga antes, pero yo no tengo nada. Es que hay las cosas para... Pues me dice Pablo que 3 minutos de mejorar la urgencia después de la última moción. Que tienen 3.10, 5 Eso no lo traigo. Pero bueno, que lo sepa, ¿vale? Porque antes dijimos una cosa. Vale. Sí, gracias. Buenos días. Pero eso sabes que é unha cousa espiritual. Un pouco. Va a parecer a ti. Te queda bien. Sí. Te queda bien. Ya te mato. Joder. Así cabe. Presidente. Bueno, buenos días a todos y a todas, señoras y señores diputados, señor secretario, señora interventora, medios de comunicación, público que nos acompañe. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de setembro, despois das vacacións estivais. Espero que hayan disfrutado todos vostedes dese merecido descanso. Empezamos polo punto primeiro da orde do día, que a aprobación se procede da acta de sesión
ordinaria celebrada o día 30 de xullo de 2024. Algúna cuestión á acta? Non hai, entón damos a aprobada por unanimidade. Punto número 2. Proposta de aprobación se procede do inicio do expediente de actividade económica en réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerreá. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don Armando Castosa Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta e presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñer a proposta, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi ben, moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados, membros da plataforma que hoxe nos acompañan, medios de comunicación, como poderían observar, fai uns meses o propio presidente desta institución dictaminaba o inicio da posta en marcha desta residencia de Becerreá. Sei que moitos non confiaron, pero, dende logo, se seguiu traballando dende aquel momento, se rematou o centro de transformación, e mentres estamos ás pensas de que a Xunta de Galicia autorice o boletín de enganche, un trámite aparentemente menor, pois, despois do informe do Servicio de Benestar desta institución, o que quero agradecer persoalmente, particularmente, a súa implicación, a pesar de todo o ruído que se fai ao marxe desto, que foran capaces de seguir traballando con cabeza, con rigor, a pesar, insisto, de que algúns queiran xudicializar a apertura da residencia, de que se fagan bendicións da mesma, se fagan concertos, nós seguimos traballando. E segundo establece a legislación vixente, tal como poideron comprobar nos informes pertinentes, así como na proposta que o que lles fala suscribiu, procedemos á aprobación ou propoñemos a proposta de aprobación, que espero e conto que non haxa ningún problema para contar co apoio do Partido Popular, dunha comisión de estudo, conforme establece o Real Decreto Legislativo 781/1986, que estaría integrada por 2 deputados delegados do Goberno da Diputación, o secretario xeral, a interventora da Diputación, a xefe do Servicio de Contratación, a xefe do Servicio de Recursos Humanos, a xefa de Servicio de Benestar Social e unha traballadora social. Decir que esta comisión de estudio non é ni máis ni menos que o mesmo que se leva feito no resto de residencias desta institución, decir que se sigue o mesmo procedimento e ainda tendo en conta que, a pesar dos caprichos megalómanos de algunha xente, pois esta residencia non sigue o modelo, como xa dixemos, das nosas residencias. Independientemente de eso, seguimos os mesmos pasos. Esa comisión de estudio da que salirá o estudio de viabilidade, a memoria de réxime xurídico, así como outros trámites que derivarán na posterior licitación e posta en marcha desa residencia, e, ao mesmo tempo, pois tamén iniciamos o expediente de aprobación da actividade económica do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerreá. E, por último, como sempre se fai nesta institución, vamos a someter a consulta pública previa por un prazo de 20 días hábiles, como establece a Lei de Procedimento Administrativo, pois ese reglamento de actividade, ese réxime de actividade económica do Centro de Atención a Persoas Maiores que senta as bases da próxima e futura apertura da residencia de Becerreá. Creo que con isto se dá un paso importantísimo, un paso necesario, un paso xurídicamente moi firme, fundamentalmente porque sabemos da amenaza constante con recurrir aos tribunais, vémola reafirmada con contenciosos administrativos os que nos temos que contestar. Con isto cumprimos e seguimos avanzando no noso compromiso da apertura da residencia de Becerreá e, é un trámite absolutamente necesario e que reafirma con firmeza ese obxectivo, como xa lle trasladamos incluso aos propios membros da plataforma, de abrir máis pronto que tarde a residencia de Becerreá. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Por o Grupo Popular ten a palabra don Jesús Manuel Núñez. Bon día, moitas gracias. Hoxe o equipo de goberno traenos unha proposta sobre a residencia de Becerreá que, por certo, debería estar en funcionamento fai moito tempo. Unha proposta que podíamos calificar de fantasma porque
no fondo carece de contido, non presenta avance algún sobre a apertura da residencia, non conta co grupo maioritario desta Cámara, nin co Concello de Becerrea, que sería o máximo implicado, nin siquiera coa opinión dos veciños, os que reiteradamente nestes plenos nin os escoitan, nin deixan siquiera que eles os escoiten a vostedes. Non establece un calendario tampouco sobre as actuacións pendentes e necesarias para a apertura dun edificio que leva construído vai a facer cerca de 3 anos e que o máis lamentable é que está rematado e sigue sin prestar servicio ao Concello de Becerrea e á comarca na montaña que adolece deste tipo de servicios. É dicir, trátase de un brindis ao sol, unha cortiña de fume, un papel, máis que nada para protexerse ante o requerimento que lles presentou o Concello de Becerrea. Facendo un pequeno cronograma, digamos que no ano 16 se aproba en un acordo incluído nos orzamentos dese ano, dotando de partida presupuestaria a esta Diputación para a construción desta residencia. Posteriormente, o 28 de novembro de 16, aprobouse a demolición da edificación que había da Escola Fogar para construílo, fixando o 19 de 12 de 2016 o 30 de setiembre do 19 como a data para a emisión da certificación final e o 30 de abril do 2020 como data para a posta en funcionamento. Anos máis tarde aprobouse unha adenda que levaba estas datas cambiabas e levaba da certificación final ao 30 de junio e a de a posta en funcionamento o 19 de 12 de 2023. Pese a que as obras acabaron en marzo do 2022, na actualidade, 2 anos e medio despois, o equipo de goberno continúa sin abrir a residencia. Puxeron como excusa o centro de transformación, que, por certo, está xa executado, incluso chegaron a afirmar, parece que se reiteran que non en esta afirmación, unha vez rematadas as obras, que esta mesma institución licitou o contrato, por certo, que este contrato e a obra non se axustan ao modelo da rede de centros da Diputación. Home, que a propia Diputación diga que as obras que la fai non se axustan ao que eles fan, ao que eles dicen, home, sona como un chiste. Si, ou a fan ou non a fan. En fin, xa por último, o 12 de 1 do 2024, apróbase un acordo de impulso para a posta en funcionamento do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerrea sin impulsar nada. Nos tememos que vai a ser o mismo que este acordo que se vai a tomar hoxe. Tamén resulta un pouco chamativo e incoherente que, despois de rexeitar de forma sistemática todas as iniciativas que se lle propuxo desde este grupo durante os últimos anos, a modo de exemplo, citar a moción presentada no pleno do 26 de diciembre de 2023 ou a moción presentada no pleno celebrado o 27 de febreiro de 2024, apoiando a postura da plataforma, por certo. Nosotros creemos que o que é preciso é que o señor presidente desta institución e o señor deputado delegado da área de promoción económica e social, primeiro, teñan a intención real de cumprir cas súas obrigas, segundo, que ordenen, pero de verdade, levar a cabo os trámites e as contratacións necesarias para poder abrila, e terceiro, que fixen unha data de apertura da mesma e do inicio das prestacións para o que foi construída. Todo o demais parece que son cortinas de fume. Moitas gracias. Gracias, señor Núñez. Segundo turno, don Pablo. Perdón. Bueno, me dice que efectivamente non me figuraba aquí, pero que había pedido a palabra o señor Efrén. Ben, moi bo día, grazas, señor presidente, moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, señores e señoras do público. Ben, señor Núñez, é curioso, levase neste debate moi curioso durante moito tempo.
dixo moitas inconcrecións, dixo unha verdade. Becerrea debera ter residencia dende hai moito tempo, pero moito antes de que a Diputación empezara con o seu plan de residencias, porque naquel bipartito xa houbera unha proposta para facer unha residencia en Becerrea e, bueno, entre a oposición do alcalde e cando houve cambio político e a Xunta deixou de facer iniciativas de residencias públicas, pois perdeuse aquela oportunidade e xa hai moitos anos deso. Entón, neso sí que estamos de acordo. A partir de aí, bueno, o que leva facendo o PP durante todo este tempo é encubrir o abandono da Xunta de Galicia aos maiores da nosa provincia, trasladándolle toda a responsabilidade á Diputación e despois acusando a Administración que sin ter as competencias, foi a que construiu, a que está dando os pasos necesarios para abrir a residencia en Becerrea e poñendo como os malos. E os malos aquí, señor Núñez, é a Xunta de Galiza, que abandona os maiores desta provincia, os da comarca de Becerrea e os do resto das comarcas. Entón, claro, que veñan aquí tratando de non sei que, bueno, poden engañar a quen queiran. Pero a realidade é que Becerrea vai ter unha residencia e vai na ter gracias ao goberno da Diputación Provincial e a pesar do goberno da Xunta de Galiza. E eu xa sei que, bueno, lles gusta moito volver atrás e discutir o modelo. Bueno, o modelo, claro que non é o da Diputación de Lugo, pero que é un modelo que a Organización Mundial da Saúde dixo que non era o que había que ter con as residencias. Non é só que digamos nós. E ben sabe vostede porque se chegou a ese modelo. Chegouse a ese modelo un acordo entre o Partido Popular e o señor Martínez, que ademais xa vexo que siguen nesa unión, porque mitad das veces cando entran aquí fan de portavoces do alcalde de Becerrea, o Grupo Popular. Polo tanto, hoxe o que é unha boa noticia, un paso máis, dicen que vender fume. Home, eu creo que dar os pasos legales que se necesitan para abrir un centro, dar os pasos legales que son obrigatorios, pois eu creo que é un pouco máis que vender fume. Por lo tanto, aquí o que se está a seguir no compromiso que sempre se dixo, que esta Administración vai a poñer en marcha, para iso construiu a residencia de anciáns de Becerrea. E o resto, sí que, pois malmeter, facer demagoxia e esconder que a Xunta de Galiza siga a abandonar os maiores da nosa provincia. Moitas gracias, don Efrén. Ahora sí, don Pablo, o segundo turno. Sí, esta postura do Partido Popular recórdame aquela frase de ladran Sancho sinal que cabalgamos, non? Porque eu teño claro que se están dando pasos moi firmes na apertura da residencia de Becerrea, e o digo con tranquilidade absoluta de saber que se está traballando con firmeza. Claro, eu o que me gustaría saber que é o que vai votar o Partido Popular nesta moción, porque aí hai veciños da plataforma os que tanto mencionan, que habrá que explicarlles por que o Partido Popular, si votan contra ou se abstén desta proposta que trae o equipo de goberno, está demostrando, por primeiro lugar, unha certa ignorancia, porque descoñecen absolutamente a lei, porque non se preocupen canto a plazos, a convocatoria da comisión vai a ser con carácter inminente, non está o Concello de Becerrea e non está o Partido Popular, porque algo evidente, o sea, estamos nun contencioso administrativo imposto por o Concello de Becerrea, que por si non o saben, pode paralizar ou retrasar a apertura da propia residencia por culpa do Concello de Becerrea. Segundo, o Partido Popular nesto é de todo menos colaborador e instigador, todos o sabemos, que os que encabezan as pancartas e os poñen os chalecos, inda que algún lle quede algo pequeno, é o Partido Popular. É algo Partido Popular. Entón, como vai estar o Partido Popular nalgo no que non cree no fondo que quere abrir? Como vai estar o Concello de Becerrea en algo que acaba de levar o contencioso administrativo e que pode paralizar a apertura da residencia? Entón, digolles eso, de ladran Sancho, sinal que cabalgamos. Eu estou convencido que hai un compromiso firme cos veciños de Becerrea, que quero ver, e dirixo unha plataforma, a ver que votan estes señores que hai aí enfrente a esta proposta, que esta proposta, se non se vota a favor, é porque hai un descoñecemento absoluto do que di a lei e de que que os veciños non poden participar é outra das súas mentiras. Porque vostedes aquí podían haber traído unha proposta de actividade económica. Trouxeron algunha vez? Non, traen unha proposta de 4 frases que se lles ocorren e tiran para diante. Despois sobre eso crean a mentira e crean e instigan
Pero a verdade é esa, vostedes nin trouxeron actividade económica sobre a que poden opinar os veciños e veciñas de Becerreá, porque precisamente esa consulta pública vailles permitir facer os apuntamentos pertinentes a eles e a vostedes, se queren. Despois non traballarán, como fan habitualmente, traerán a mesma moción 15 veces, pero a residencia, se é por vostedes, non abre. Porque fíxense nas mans de quen están, que hai un informe recente da Asociación de Xestores e Directores de Centros sociais que di exactamente que Galicia presenta a mellor porcentaxe de persoas atendidas en relación á súa poboación potencialmente dependente. Actualmente hai 290.000 persoas que agardan prestacións e cada 15 minutos falece unha persoa nesa situación debido a vostedes. Cada 15 minutos, quédense con ese dato. Están nas mans desta xente. Gracias. Señor Núñez, segundo turno. Moitas gracias. Miren, os informes económicos son responsabilidade do equipo de goberno, que son os que teñen que executar o presupuesto e son os responsables de que se cumplan. Nosotros non somos portavoces, tampouco tería ningún problema en ser portavoz de calquer persona que o demande con unha causa xusta, pero somos portavoces, en este caso, dos veciños e veciñas de Becerreá da comarca, que, por certo, nos están representando hoxe aquí, os cuales lles agradezco tamén o apoio, que son os que en realidad están traballando para que a residencia se consiga abrir algún día, se é que se logra, gracias ao seu apoio, non ao seu interés, desde logo. Se eles non houberan, se esta plataforma non houbera realizado o traballo que está realizando, ustedes non tiñan ninguna intención de abrir esta residencia, nin a máis mínima. Evidentemente, nosotros non vamos a poder votar en contra de ninguna maneira esta proposta súa, só faltaría que nosotros que levamos defendendo a apertura da residencia de Becerreá durante toda esta legislatura e a anterior, porque veíamos en que sentido se iban movendo as cousas, evidentemente, de ninguna forma podemos deixar de apoiar a apertura da residencia. Que iso significa que ustedes crean outra comisión que nosotros creemos que é unha cortina de fume? Bueno, pois non vamos a ter máis remedio. Que lle vamos a facer? Apoiaríamos tamén se ustedes deciden calquera outra cousa que favorezca a comarca dos Ancares ou a calquera outra comarca da provincia de Lugo. En este caso, xa lle anuncio que, por suposto, o noso voto vai a ser a favor, non podería ser de outra maneira. Nosotros somos coherentes, os que non son coherentes son ustedes. De unha vez por todas, díganos en que fecha se vai abrir, cando se van a iniciar os expedientes de contratación do mobiliario e da cociña, que é o que falta, e non deixen botar a perder un edificio que leva construído 2 anos e medio e que o único que está sufrindo é un deterioro. O edificio, por certo, que nosotros temos solicitado para visitar, cando nosotros cursamos a solicitud, sí que se apresuraron ustedes sin ir a verlo, pero seguimos sin obter ningún tipo de resposta. E o que queremos xa é que se deixen de historias e de bombas de fume que o único que fan é distraer a xente. Díganos exactamente cando van a abrir, que leva 2 anos e medio construída, nin sabemos cando vai a abrir, nin están ustedes, nin se lles espera na comarca de Os Ancares, e poñan unha fecha concreta, que a xente sepa a que aterse. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Don Efrén, segundo turno. Sí. Bueno, señor Núñez, eu son insistente, pero é a realidade. Se tanto lles preocupara os ancianos da comarca do Caurel, pero e de todas as outras comarcas da provincia de Lugo, pois non estaríamos falando das residencias da Diputación de Lugo, porque quen ten as competencias é a xente de Galiza. Levan gobernando vostedes moitísimos anos e nunca fixeron nada, cero. E máis, dende que a Diputación empezou a construir e a abrir as residencias, ni siquiera tenderon a man para decir, bueno, xa que non o fixemos nós, imos cofinanciar. Non, o que fixeron é poñer todas as trabas do mundo, todas. Claro, eu entendo que vostede parezca que leva moito tempo construída e é verdad que como vostedes nunca se plantexaron abrir un centro público, bueno, ao mellor nin siquiera saben todo o que hai que facer. É verdad que saben onde hai que paralizalo, porque a vostede ahora indígnase con que leve tempo construída, pero podemos ver
porque tardou en Ribadeo a autorización da Xunta máis dun ano para abrila, con todo posto. Aí non estaban cos chalecos, nin estaban indignados. Vostedes só fan demagoxia, tratando de esconder que quen promoveu e quen vai abrir é a Diputación Provincial, gobernada por o BNG e por o PSOE. Mentres, o Partido Popular, que ten as competencias plenas e ademais ten fondos na Xunta de Galiza, que fai poñerse de perfil. E como non queren poñerse vermellos, pois embarran, que lles gusta moito xogar no terreno abandonado. E hoxe é unha boa nova. E vostedes siguen dicindo que non se vai abrir, non se vai abrir, e o que fai este goberno e os traballadores desta institución é traballar nun proxecto que ademais é complexo. É complexo de tramitar a apertura dunha residencia. Por lo tanto, aquí o que hai é traballo e pasos en firme para que Becerrea teña unha residencia, pero porque o goberno desta Diputación sempre estuvo por eso, porque senón non habería. Se esperáramos aos que teñen as competencias dotaran de residencia a comarca de Ancares, non tería ningunha, nin a de Becerrea, nin as outras que vai ter. Por lo tanto, eu creo que deberían ser moitísimo máis comedidos, pero xa sei que lles gusta mentir e xogar no barro, pero aquí a realidade é que quen construye residencias para cuidar nos nosos maiores é a Diputación Provincial de Lugo. Moitas gracias. Turno de peche, don Pablo. Mire, eu, sinceramente, señor Núñez, creo que a súa postura de populismo, alegrodeme que o Partido Popular se sume a isto, pero súmase a isto, non porque isto sea un capricho, é dicir, hai ata 3 normas que obligan a facer isto que lle estou dicindo, non é un capricho. O Real Decreto Legislativo 781, a designar unha comisión de estudo, como se fixo nas outras residencias desta institución, cuestión que lamento que vostedes non teñan nin idea como se fai todo isto, e que terá que ver a actividade económica do Centro de Atención a Persoas Maiores cos presupostos. Non se preocupen que ese xa un episodio que xa irá descubrindo que está resolto. Eso o regula a Lei 7/1985. E, finalmente, a Lei de Procedimento Administrativo obliga a participación da cidadanía da aprobación da actividade económica. É dicir, eu creo que estamos dando pasos e que ninguén se leva engaños. O Partido Popular vai votar a favor porque a lei ampara esta proposta que lle está dicindo o que está levando o goberno desta institución, que é un paso moi firme, un paso xa non tan inicial como a xente pode pensar, e a verdade é que reafirma a noso compromiso firme ca apertura da residencia de Becerrea. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Por rematado o debate, sometemos a votación esta proposta. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai votos en contra nin abstencións, por tanto, queda aprobada por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto número 3, que proposta de aprobación se procede da modificación do convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia e a Diputación Provincial de Lugo para a cesión de información de carácter tributario, así como dos demais ingresos de dereito público para a concesión de axudas e subvencións e a contratación coa Administración. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao, don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñer brevemente esta proposta de modificación, ten a palabra a dona Carmela López. Gracias, señor presidente. Bo día a todos os compañeiros e compañeiras deputadas, medios de comunicación e público asistente a este pleno. Ben, con data 30 de setembro de 2020, apróbase o texto deste convenio entre a Axencia Tributaria de Galicia e a Deputación Provincial para a cesión desta información de carácter tributario, así como de ingresos de dereito público para a concesión de axudas e subvencións. Este convenio formalízase o 7 de outubro de 2020. Na cláusula 16ª, que fala do prazo de vixencia deste convenio, establécese que terá unha vixencia de 4 anos dende a data da súa sinatura e que en calquera momento antes da finalización pois que se poderá acordar unanimamente a súa prórroga por un período de ata 4 anos adicionais. O órgano competente para a aprobación e modificación neste caso é o Pleno. En base a isto, dado que o convenio está vixente e pode ser obxecto desta modificación,
e que se prevé esta prórroga dende a sección de fomento do Servicio de Contratación e Fomento infórmase favorablemente a aprobación polo Pleno. Ademais, tendo en conta que o expediente foi fiscalizado de conformidade por intervención, pois propoño que polo Pleno se adopte o seguinte acordo. Aprobar este borrador de adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia e a Deputación Provincial de Lugo para a cesión, como ben dicía, de información de carácter tributario, así como dos demais ingresos de dereito público para a concesión de axudas e subvencións e a contratación coa Administración remitido pola Axencia Tributaria de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. En principio, os grupos non teñen proposto intervencións, por lo tanto, sometemos a votación esta modificación de convenio. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai en contra ni abstención. Queda, polo tanto, aprobado por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto número 4, que a aprobación definitiva se procede da conta xeral da excelentísima Diputación Provincial de Lugo de 2023, integrada tamén pola conta xeral do Consorcio Provincial de Bombeiros de Lugo, para a prestación do servicio contra incendios e salvamento, e acompañada das contas anuais consolidadas de 2023, elaboradas de acordo co disposto na orde de 836/21 de 9 de xullo. Para expoñer a conta xeral ten a palabra dona Carmela. Gracias, señor presidente. Hoxe o Pleno trata de aprobar a conta xeral da Deputación de Lugo correspondente ao ano 2023, cumprindo así cos prazos legalmente establecidos que terminan a obriga de presentar antes do 15 de outubro este expediente ante o Consello Xeral de Contas. Conclúese así un procedimento que se inicia con data 10 de maio do ano 24, cando se emite o informe de intervención relativo á conta xeral do exercicio 2023. E a conta xeral desta Casa da Deputación Provincial intégrase tamén pola conta xeral do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento e foi informada pola Comisión de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas a día 31 de maio do 2024. Permaneceu exposto ao público na Secretaría Xeral por espazo de 15 días. O anuncio de exposición publicouse no Boletín Oficial da Provincia número 146 de data 25 de xuño do 2024 e transcorrido este prazo non se presentaron reclamacións, reparos nin observacións á mesma. A conta xeral saben que é unha imaxe fiel da actividade económica desta Casa, é un acto obrigado para fiscalizar por un órgano externo que é o Consello de Contas. Temos que dicir que o período medio de pago está nos 15 días de media neste 2023. Algo a salientar é que, como ben saben, non se aplican as reglas de gasto, unha medida que se adopta polo Goberno Central dende o ano 2020, como todos sabemos, pois con ese obxectivo de asentar a recuperación eses niveles previos que había antes da pandemia. A pesar desto, sí que cumplimos a regla de estabilidade e subimos nas táboas que teñen no expediente, poden ver que o gasto comprometido sube en canto ao 2022 nun punto, situándonos nun 87,28%, e as inversións reais suben 8 puntos, xa que estamos nun 67,80%. Somos das deputacións que máis executan os seus gastos de todas as administracións públicas. Por ese motivo, pido este acordo unánime para aprobar a conta xeral. Moitísimas gracias. Moitas gracias, dona Carmela. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Pois teño que estar de acordo con dona Carmela cando dice que este documento é a imaxe fiel do que acontece nesta casa ou da situación real desta casa. Efectivamente, os datos da conta xeral poñen negro sobre o blanco a situación desta Diputación, que non estamos dicindo que sea unha situación mala económicamente, pero sí que denotan estes documentos falta de proxecto, falta de liderado, falta
de ideas, falta de xestión e falta de futuro ou de proxecto de futuro dende PSOE e BNG. Estes datos da conta xeral xeranos preocupación en primeiro lugar polo investimento, pola falta de execución do investimento, con unha inversión que, según os seus números, era de 34,5 millóns de euros, pecharon 2023 investindo tan só o 40% do previsto. Por tanto, baixa a execución. E non o digo eu, que dicen os datos analizados dos cadros do seu documento. Que quere dicir isto? Que numerosas obras importantes para os veciños da provincia, anunciadas, consignadas, pois non se fixeron polas poucas ganas de traballar ou pola pouca capacidade. Non sei cal é o motivo. Pero o resultado é que os peor parados pois son sempre máis da metade dos veciños desta provincia, curiosamente, sempre os mesmos. Esta falta de execución pode ser, como decía, froito da vaguería ou da capacidade limitada de traballo. Todavía non o temos claro, pero o que sí que temos claro é que se aplica o sesgo nas ganas de traballar. E a discriminación sempre para os mismos. Non quero pensar que teña que ver coa mala fe, pero podería ata pensalo. Porque o que nos preocupa é que só se invista o 13% deste orzamento. E hai outros indicadores que nos preocupan tamén. Por exemplo, en canto a conservación e a reparación, que só o 6,62% do orzamento se destine á conservación e á reparación de propiedades da Deputación Provincial. Eso preocúpanos e preocúpanos moito. Xa o dixemos varias veces, vostedes son como esa familia que herda unha gran propiedade, unha gran casa, froito do traballo dos que os precederon, e cando chega a hora da verdade, vostedes, que son a familia que acaba de herdar, non son capaces nin de tapar as goteiras do tellado. E esta é a realidade. Falta de mantemento tamén, por exemplo, no consorcio, que é outro documento que vemos aquí, no Consorcio Provincial de Bombeiros. Cando estivemos vendo o estado lamentable de como estaba o Parque de Bombeiros de Barreiros, vimos como literalmente non son capaces nin de tapar as goteiras. O mismo en Monforte, o cal, por certo, nos impediron a entrada, igual que non nos deixaron entrar os seguintes parques de bombeiros, porque sigue o señor presidente da Diputación empeñado en incumplir a Constitución, como lle dixo o dictamen da Valedora do Pobo. Probablemente sinten vergoña de que os bombeiros desta provincia, deste consorcio provincial, lles chova mentras están tranquilamente descansando nos seus turnos. Non invisten na auga, no abastecemento e no saneamento. Un 0,3% para saneamento, un 0,74% para abastecemento de auga. Non foron capaces tampouco de colaborar no perte da auga, como lle dixemos en reiteradas ocasións. Nin sequera acaban no van por libre. Fixeron un dream team de alcaldes socialistas para perder de novo este segundo perte da auga a nivel nacional. Nin sequera quedaron dos primeiros dos reservas. A verdade é que quedaron dos últimos pola cola. Tampouco é importante para vostedes a rede de estradas. Falaremos dela ao longo destas intervencións. Tampouco os deportes. Por exemplo, o mantemento do Pazo Provincial dos Deportes. Boto en falta que estiveran este domingo no Pazo Provincial para escoitar a pitada que se lle dedicou aos propietarios ausentes do Pazo Provincial dos Deportes, porque realmente o abandono é palpable. Por moitos anuncios que se fagan, estou escoitando rirse o señor Efrén Castro, e probablemente sexa por eso, pero os anuncios non son máis que anuncios. A realidade é que leva anos de abandono, de falta de mantemento, o mesmo que a escola de piragüismo e o mesmo que moitas outras instalacións empregadas ou dedicadas ao deporte, igual que as zonas verdes de toda a provincia, que os parques e xardines tamén abandonados. En Lugo sabémolo ben, o Paseo do Rato, o Paseo do Miño. Falando de deporte, en este caso deporte de aficionado, quen queira ir a correr ou andar en bici polo Paseo do Miño, a día de hoxe ni sequera pode chegar hasta Fervenza, porque está cortado polas toxos, polas silvas e polas xestas. Sendeiros de 2 metros herdaron hai uns anos, e agora están cerrados pola maleza. En definitiva, esta é a situación real que teñen na provincia, e coincido coa señora Carmela que este documento é a imaxe fiel da inacción deste goberno. Muchas gracias, don Efrén. Gracias, señor presidente. Ben, señora Meixide, eu non iba a intervir, pero como vostede suele mentir ou contar a súa realidade, xa non o sei, xa non sei se é que minte ou que é peor, ou é que nin siquiera é capaz de rescindir o que é real e o que é mentira.
porque, bueno, mentiu xa nos datos, porque, como lle dixo a miña compañeira, somos das administracións de todo o Estado que máis ejecutamos, e iso é unha realidade, e vostede, claro, despois ven cos datos con os reales, claro, como nunca gestiona, non sabe que as obras se ejecutan e despois pois hai que facelas, pero páganse cando están rematadas, e no medio deso pois hai plazos, problemas de ejecución e todo eso, pero eso non é que non se fagan, xa sei que vostede de xestionar pouco, pero e despois tamén minte e non ve a realidade. Vostede ao mellor estaba no Pazo, pero a mí xa me pitaron máis veces, e seguramente se estuvera tamén o fixeran, eu non me borro. Pero pitaron os seus representantes das demais administraciones cando dixeron o seu nome. Non pense que só nos culpan a nós de que non... Porque vostedes poden invertir e logo necesita mellorar as súas instalacións deportivas. E aí tamén están os gobernos do Partido Popular. Polo tanto, non conte o que non foi. Xa sei que cando me pitan a min lle gusta gravar. Cando lle pitan os representantes da Xunta parece que quere dicir que non foron a eles. Pero tamén foron a eles, e tamén minte dicindo que non invertimos no Pazo dos Deportes. Porque levamos invertido no último ano máis de 1 millón de euros e vamos seguir invertindo. Mañá mesmo empezan a cambiar o son do Pazo. Xa se traballaron nas goteiras e, se a coberta o soporta, instalarase o videomarcador. E iso é unha realidade que xa sei que lles molesta. Xa sei que lles molesta, pero claro, de aí a mentir e contar algo que calquera que pudera ver pola tele ou estar no Pazo vira, home, pois eu creo que non fai falta. Non fai falta mentir. E, xa lle digo, minten cousas tan facilmente comprobables, igual que mentiu nos números, porque decir que é un mal dato que seamos das administracións que máis executamos, home, pois eu creo que executamos por riba da Xunta de Galiza, moito por riba. E entón, se nós somos malos, a Xunta de Galiza que é? Unhos incompetentes. E se nós somos vagos, logo a Xunta de Galiza simplemente non fan nada, porque teñen os datos de execución moi por debaixo dos nosos. Entón, señora Meijide, as mentiras e a demagogia pois teñen as patiñas moi cortiñas, moi cortiñas. Muchas gracias. Dona Carmela, segundo turno. Gracias, señor presidente. Señora Meijide, a vostede o que lle ocorre é que como se está traballando ben, pois non lle gusta, eu entendo, e utiliza os seus 5 minutos para falar de outros temas que non son os que vimos aquí a debater, porque eu o que lle estaba dicindo é que o que vimos a votar é que isto é unha imaxe fiel, como ben dicía, do estado de contas desta casa. Xoga cos números, como dicía o compañeiro Efrem, xa que vostede fala do executado e non do comprometido, que o comprometido efectivamente é o dato real, que é ese casi 68%, por exemplo, en inversións reais, e que está moi por encima da comunidade autónoma. A ver se vostede tamén fai esa lectura e esa crítica. Fala, por exemplo, do consorcio dos parques de bombeiros, nos que o 50% é da Xunta, cando menos sexa corresponsable no seu discurso. Fala tamén de outra xestión, Augas de Galicia, que tamén é unha entidade que recauda. Parece que pon o seu foco na Deputación, cando voulle dar un dato. A Administración Local de Galicia cumple coa súa obriga de transparencia e rendición de contas. Os índices de rendición de contas local en Galicia son as maiores do Estado, son superiores, moi por enriba, da comunidade autónoma, onde, aínda en 2024, seguimos sen rendición de contas, por exemplo, das fundacións do Sergas. Transparencia local fronte a unha opacidade autonómica que realmente preocupa. Se vostede ten datos moitísimas veces para vir a este pleno é gracias á nosa transparencia. Sexa mellorable ou non, polo menos contámolo e vamos de frente. Xa nos gustaría a nós ter estes datos e estas contas da Xunta de Galicia, non, para saber e poder opinar hacia onde se destina o diñeiro en inversións e en gasto productivo. Aínda que, claro, tal vez non o poderíamos decir, porque o gasto eminentemente corrente da comunidade autónoma é o que máis suma na súa porcentaxe. Polo de momento, nada máis. Muchas gracias, señora Carmela. Segundo turno, señor Meijide. Muchas gracias. Vou empezar polo señor Efrén, simplemente dicíndolle que eu non invento nada, que o único que fixen durante esta intervención é ler
ou sacar datos, extraer datos desta conta xeral. Solo darlle un pequeno consello. Lea un pouquiño máis, invente un pouquiño menos, e verá como todo o que dixen neste pleno é exactamente o que opón a conta xeral que vostede dou por feito que ten estudiada e analizada para sentarse e falar coa tranquilidade coa que falou, dicindo cousas que, polo menos, se as dice e que non as entendeu. Cando falo, señora Carmela, evidentemente de investimentos, falo de investimentos executados. Non poño en duda que comprometeran gasto, pero executados e pagados está o que acabo de decir, que non o digo eu, que poñen os seus datos, non é algo que me invente, pero anímolles a seguir executando, que é o que nos gustaría a todos. Executando sin sectarismos, eso sí, executando para os 67 concellos, que é o que votamos en falta. E o único que fixe nesta intervención, e vou seguir facendo, é aproveitar a pouca transparencia que teñen nesta Deputación, porque prosumen exactamente do que carecen, algo tan palpable, tan claro, como que no Consorcio de Bombeiros, quen lles fala, e os meus compañeiros, non podemos entrar a unhas propiedades da Deputación Provincial, como son os propios consorcios. Non podemos entrar nesas propiedades participadas porque o señor Presidente non quere que accedamos a instalacións, a pesar de que a valedora do pobo lle dixo que se estaba incumplindo dereitos fundamentais da Constitución. Esa é a transparencia que teñen nesta Diputación. Non digo vostede, da cal non podo decir absolutamente nada malo. Digo do seu goberno e de quen o preside. Consorcio que efectivamente participa o 50% da Xunta de Galicia, pero que lidera e que xerencia unha persoa directamente vinculada ao Partido Socialista, non fai falta que diga quen é ou quen foi, é designada evidentemente polo goberno que vostede participa. Pero seguindo analizando sobre a execución e sobre o que pon esta conta xeral, que reitero, non invento nada, limítome a ler os datos que vostedes nos facilitaron. Pois vemos tamén como o avance é lento, por non decir moito máis lento do que nos gustaría, na apertura de moitas residencias. Hoxe falamos da de Becerreá, pero podríamos falar tamén da Ponte Nova, de Pobra de Brollón, cun ritmo moi mellorable de execución. Podemos falar tamén de Porto Marín, do Caurelo de Pantón, que están esperando a que teñan vontade de cumplir cos seus acordos. Podemos falar de turismo tamén se queren, que tamén está na conta xeral, e ver como cada vez se dedican menos fondos e como as iniciativas que anuncian non se cumplen nos índices de execución. Tamén poden observar isto que lles estou dicindo, ou incluso do sector primario, que é fundamental para a nosa provincia, que de 28 actividades programadas executáronse 2, que non invento eu, que o dicen os seus números. Por eso, instarlles e pedirlles un pouquiño máis de traballo e animalos a que o realicen para o vindeiro curso político ou para a vindeira anualidade. Moitas gracias. Gracias, señora Meijide. Don Efrén, segundo turno. Sí. Ben, señora Meijide, claro, vostede leeron os números, xa sei que lee os números que pon o informe. Si non, en vez de dicirlle que minte, diríalle que é analfabeto, e xa sei que non o é. O que pasa que despois na interpretación é onde minte. Porque se somos das mellores administraciones do Estado en datos de execución, home, pois se non somos vagos, nas que gobernan vostedes que están por debaixo deses números que son. E aí é onde minte, terxiversa, se non lle gusta a palabra, busque outra. Pero o que está claro é que non fai un análisis da realidade. Inventa, como fan moitas veces, claro, como fan co tema das residencias, inventan que nós estamos en contra de abrilas, cando quen as tiña que abrir é a Xunta de Galicia, e a administración que as está a abrir é a que non as quere abrir. Claro, é que eso é mentir, home, non sei se é mentir, pero que é inventarse os mundos de Yupi. E na análise que fixo deste documento, pois só la pode ver vostede, porque habrá que ver a realidade, por eso lle falaba de gestión. Evidentemente, o que aspiramos é ter o 100% executado, pero mire o que executan as demais administraciones, porque é complexo, por eso lle falaba de xestión. E claro, e tampouco vive na realidade para saber canto de complexo é hoxe que unha obra se execute en plazos, con toda a crisis que hai de diferentes. Por lo tanto, se non somos dos mellores nos datos, e nos dice que somos vagos, a Xunta de Galicia que a gobernan vostedes, entón deberían dimitir. Por eso se digo, bueno, non lle gusta que minta, pois interpreta un mundo que só vostedes ven.
que son vostedes. Ben, polo tanto, evidentemente, un documento que fala de que hai un bon traballo, e nós conformámonos con eso, non? Porque para o ano que ven, se podemos mellorar, ímoslo mellorar. Este documento é mellor que o do ano anterior. Polo tanto, nós imos seguindo traballando nesa liña, pero o resto que ve vostede, pois só ve vostede. Porque se somos os que sacamos mellores notas nestes datos e somos os vagos, pois imagínese os que gobernan vostedes. Gracias, dona Fren. Turno de peche, doña Carmela. Reiterar un pouquiño Deputación de Lugo, a deputación que máis executa das administracións públicas do Estado. Deputación de Lugo, única deputación da autonomía que no 2022 presenta a conta integrada e pola que recibe, ademais, o recoñecemento e unha felicitación por parte do Consello de Contas. Un 87% de gasto comprometido e casi un 60% executado. Creo que os datos falan por si mesmos, quen lee e quen interpreta é o que traslada pois como lle interesa. Nada máis, moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Antes de someter a votación, só lle vou dicir unha cuestión, señora Mejide. Eu non sei se vostede é provocador profesional, está estudiando para elo, ou está en prácticas, ou o que está facendo, pero é que pinchan hueso usted. A ver, usted non pode vir aquí con unhas mentiras tan grandes, porque o que está escrito non é interpretable, só hai que lelo e lelo ben. Vostede anda con actitud chulesca, e digo chulesca, porque usted en vez de solicitar, como ten que ser, para acceder a unha estancia, solicitar a unha estancia que non sea pública, de acceso público, pois non vai ter acceso. E se usted solicita, terá acceso. Diráselle que día e acompañado dun funcionario para que poida facer usted correctamente. Creo que unha vez o fixo así, e non houve ningún problema. Ahora, mentre usted diga eso de que comunico que voi, usted non va. Usted non va. E iso está posto nos escritos. E a señora defensora do povo, máis alá de entrar en outras consideracións que podíamos entrar perfectamente, podíamos entrar, non dixo o que dice vostede. A señora defensora do povo dice que, efectivamente, que ten dereito constitucional ao acceso, pero polos medios establecidos. Polos medios establecidos. Os medios non establece usted. Igual que eu non podo entrar ás dependencias da Xunta que non me deixan sin pedir permiso. Nin os diputados autonómicos tampouco. Non poden ir a sitios que non sean de acceso público, que non sea un registro. Non poden. Se solicitan, se autoriza, que a mí xa me ocurriu cando era diputado, e se va, pero cando te autorizan. Antes, non. Así que non veña usted que mentindo, porque é mentira. Está escrito. E hai informes tamén do secretario que, como mínimo, entende tanto de dereito como a vostede. Como mínimo. Non digo máis. Como mínimo. E mire, ustedes entraron en algún sitio, botándolle moito rostro e por non abrir algún expediente que igual había que abrir. Usted está provocando que alguén teña que pagar por culpa súa. Porque, por exemplo, en Santa María entraron porque alguén os deixou entrar ao seu despacho cando non pode deixaros entrar ao seu despacho. Así que, ande con cuidado, e digo así claramente, é unha advertencia, non é ninguna amenaza, é unha advertencia, porque usted pode perjudicar ca súa irresponsable actuación política a algún funcionario. Porque os funcionarios non poden deixar pasar por que lle dé esa gana. Porque para iso está establecido un procedimento. Está establecido un procedimento. Se usted solicita, se lle autorizará. Se autorizará, e se non solicita, non se lle vai autorizar. Así que lle quede claro, e quero que coste en acta, porque xa está ben de tanta mentira, vas dicindo na defensora do pueblo. A defensora do pueblo non dixo eso para nada. Dixo que dereito constitucional sí, pero polos medios establecidos. E os medios establecidos non establece usted, lógicamente, igual que eu non establezco na Xunta, porque gobernan outros, non goberno eu. Para que quede claro. Moitas gracias. Sometemos a votación a conta xeral da excelentísima Diputación Provincial de Lugo. Votamos.
Votos emitidos 24, a favor 12, en contra non hai 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a conta xeral para a súa remisión aos órganos de control. Pasamos ao punto número 5 da orden do día, que é unha proposta de goberno reclamando á Xunta de Galicia medidas de resposta fronte ás carencias detectadas no inicio do curso académico 2024-2025. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don Armando Castosa Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Un ano máis, e xa son 15 consecutivos do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia. O curso académico revela, o inicio do curso académico revela a distancia que hai entre o discurso e a actitude triunfalista da Xunta de Galicia e as carencias que están denunciando as familias, os docentes e a comunidade educativa no seu conxunto. Mentras o conselleiro presume dunha cifra récord de 31.603 profesores, este ano, ao longo da xeografía galega, centos de familias estánse queixando da falta de docentes, na nosa provincia tamén. E ao mesmo tempo, os docentes denuncian o incumprimento das ratios que estaban acordadas a nivel sindical de número de alumnos por mestre. O suposto récord en número de mestres non cubre as necesidades reais dos nenos e nenas e non cubre ese acordo da ratio por alumnos. E unha vez máis estamos obrigados a falar do rural, estamos na provincia de Lugo, porque os colexios do rural, os que acollen os alumnos que viven nas aldeas, seguen sendo os máis perxudicados, pero non os únicos. Na nosa provincia temos, entre outros, centros afectados en Portomarín, o Vicedo, Samos, a Pobra de Brollón, Chantada, Ribeira de Piquín, Castro Riberas de Lea, Pastoriza, Lugo, Monforte de Lemos, Sober, Abadín, Ribas de Sil, Xove, Guntín, Guitiriz, etc., entre outros. Fíxense que con esta carencia e as protestas da comunidade educativa sobre a mesa, a Xunta ofertou nas últimas oposicións 1.512 prazas de novos mestres, pero deixou sin cubrir desas 256. Que pasou con esas 256 prazas que non se cubriron? É que sobran en Galicia 256 mestres. Sucede que a propia Xunta de Galicia recoñece, ademais, pola vía dos feitos, o que non di de palabra, recoñece pola vía dos feitos, a realidade das queixas. Neste caso, que dende hai anos lle estaba plantexando a comunidade educativa en relación con nenos e nenas con necesidades educativas especiais e sin recoñecelo de palabra, pero como digo, pola vía dos feitos, contratou 400 profesores de apoio, sin reconocelo. O Partido Popular actúa agora, pero antes negaba reiteradamente que houbese esa carencia e aseguraron que todos os nenos e nenas con necesidades especiais tiñan profesores de apoio. Veremos, ademais, en que quedan eses anuncios, porque este esforzo que se plantexa só por 4 anos, o dos nenos e nenas con necesidades especiais, e xa se di que 200 profesores non chegarán ata outubro, o que parece un mal presaxo e abrir portas a maiores retrasos. Finalmente, o grande argumento estrela deste curso, o gran anuncio, é a gratuidade das matrículas, dende infantil ata os estudios universitarios, dixo o presidente Rueda. Outra gran cortina de fume para tapar carencias. Se falamos de educación infantil, pagan os concellos nun 90%, e a Xunta anuncia, Rueda invita, os concellos pagan, como noutras moitas cousas. É dicir que a educación infantil e de balde é un xeito de agochar a falta de prazas públicas en escolas infantís, tanto públicas como privadas, porque, aínda sumando as dúas, a Xunta non dispón da oferta necesaria. Se falamos de primaria da ESO, non se pode falar de gratuidade na educación primaria da ESO, mentras que unha familia tipo, unha familia media de Galicia, continúa pagando 600 euros para escolarizar os seus nenos. Por certo,
podíanse acordar, ademais das matrículas, daquela iniciativa dos libros de texto gratuitos, pero a vostedes eso non lles gusta simplemente porque foi implantado por outro goberno na Xunta de Galicia. En fin, nós o que lles pedimos con esta proposta é que se sumen as necesidades que teñen as comunidades educativas, especialmente os colexios de rural, que son os que priman na nosa provincia, e que se atenda as demandas da falla de profesorado, que se recupera a gratuidade dos libros de texto, que se garanta a presenza de profesores de apoio para os nenos e nenas con necesidades educativas especiais, que se cumpran os ratios acordados de alumnos por aula e que se presente un plan para incrementar as plazas de educación infantil ata garantir a plena escolarización nesa franxa de idade. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Por o Grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, medios de comunicación, demais asistentes. Ben, no último pleno de xullo, dende o BNG anticipámonos a un setembro de movilizacións nos centros educativos porque xa naquel momento había malestar e movilizacións polo acordo de agrupamentos asinado que daquela non se estaba a cumprir e agora menos. Naquel momento díxosenos que estábamos a pintar unha Galiza gris onde as cousas ían ben, pero chegou setembro a desmentir as mentiras do PP. Chegou setembro e case como un aniversario anual sucédense as manifestacións en centros escolares. Este ano tamén se lle unen manifestacións en centros sanitarios, porque quen está xestionando non o fai ben. E falamos de quen está xestionando a Consellería de Educación, unha persoa que é capaz de presumir do número máis alto de profesores de toda a historia, 31.603, pero que non chegan a todos os escolares. Como pode ser isto? Por que se hai máis profesores que nunca, como é que se están agrupando cursos que superan os números establecidos para un agrupamento? Onde están eses 31.000 docentes máis? A compañera Pilar Porto xa relatou unha lista de concellos que se están mobilizando e seguramente haberá máis. Pero que todo o que nos enseña o PP, que todo o que se asine con eles é papel mollado. E non o digo eu, digo a comunidade educativa e digo tamén os sindicatos que asinaron con vostedes o acordo de melloras. Pero non falamos só de falta de profesores ou de que incumpra acordos publicados no DOGA con tanta pomposidade. O peor é que presumen diso. Presumen de que non hai diferencias entre centros rurais e urbanos porque Galicia é un distrito educativo único, pero o certo é que si as hai. Si que as hai cando un profesor de inglés dá aulas a máis crianzas das que debería porque se perden a atención individualizada e en calidade educativa. E así as competencias de inglés destes nenos e nenas non van ser as mesmas cando chega a un instituto nun entorno urbano. Pasa tamén no transporte. En xullo contelles o caso dos estudantes do Corgo de Baralla que teñen que ir en coche porque o bus deixaos máis tarde do horario de comezo das aulas, pero que o 21 de setembro nais e pais dun centro de Monforte alertaban de que os nenos ían sentados de 3 en 3 no transporte escolar e non se cumprían horarios. É este o modelo do que presume o PP? Non só disto, tamén presumen da gratuidade das matrículas dende infantil ata os estudos universitarios. Pero a volta ao cole non son só as matrículas. Saben vostedes canto custa unha volta ao cole a unha familia media de Galiza? Un mínimo de 533 euros e ata 1.510. E somos conscientes de que a axuda de material, pero non chegan a todas as familias que o precisan. E a volta ao cole pode ser un verdadeiro drama. Hai que ir cara a un modelo de gratuidade universal dos libros de texto e tamén de material escolar, que é o que demandamos dende o BNG no Parlamento. Hai que buscar unha forma de alixirar esa carga ás familias. E por último, imos falar da gratuidade das prazas de educación infantil, que é unha verdade a medias. Xa o decía a compañera Pilar Porto, como invita a rueda e pagan os concellos, e ademais, ano tras ano, as listas de agarda medran, e non hai que ser moi experto para interpretar os datos oficiais. Hai 62.000 nenos e nenas en Galiza en idade de 0 a 3 anos, e só hai 32.100 prazas ofertadas entre Galiñas Azuis, a Xerencia Galega de Servizos Sociais, casas niño e escolas privadas, o que dá unha praza para cada 2 nenos e nin todas son públicas. Hai que ampliar a rede pública de escolas infantís para garantir a gratuidade e universalización do ensino de 0 a 3 anos e, sobre todo, hai que facer crítica, señores do Partido Popular. Non se pode tapar o sol con 2 dedos e dicir que todo vai ben con este panorama de manifestacións. Grazas. Moitas gracias, doña Iria. Agora, por o Grupo Popular, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Falaba antes a señora Carmela de transparencia nesta Diputación. E a verdade é que chegou o señor Tomé e pasouse de frenada, pero de largo, segundos despois. Fala da actitud chulesca,
quen leva meses desatendendo o requerimento da Valedora do Pobo, fora da actitud chulesca quen amenaza hoxe públicamente a un funcionario por permitir acceder ao portavoz da Diputación ao seu despacho e di literalmente que se creen os funcionarios que poden permitir entrar nos seus despachos a quen queira. Señora Meijide, señor Ameijide, usted non pinche aí que non lle vou a permitir esa tontería. Señor Ameijide, empeza usted moi mal o curso. Señor Ameijide, advirto por primeira vez. Ciña esa cuestión ou lle retiro a palabra. E non veña mentindo que eu non amenacei a ningún funcionario. Digo que usted, ca súa actitud, está provocando que poda ter un problema, porque usted entra en espacios que non pode, sen permiso, por moito que lle deixe algún funcionario. E non lle debe. Ese é o que dixen e o que digo. Ciñase usted ao punto e se non retiro a palabra. Continúe. Polo visto non podo entrar no despacho dun jefe de servicio cando me invita o propio jefe de servicio. Non está en Cuéntame nin en Venezuela. De aprendiz a dictador, e vamos a cambiar para outro tema, espero que máis agradable, e espero que algún aprenda algo de humildade ao longo deste pleno, que é o que lle fai falta, se quere retomar o respeto que se está perdendo día a día como presidente da Diputación. Falta o respeto a diario a esta institución. Sinto vergoña de que vostede sexa o presidente desta institución e da forma que ten de gobernar. Vergoña. Como sinten moitos veciños da provincia de Lugo. Moitos do seu partido. Miren, resulta lamentable e cansado ver como moitas veces está utilizando educación ou sanidade para polemizar ou para rivalizar, para utilizar de arma arroxadiza, cando en realidade creo humildemente que deberíamos ir da mao en lugar de estar a gresca e pelexando e boicoteando constantemente. O sistema educativo en Galicia funciona, creo humildemente, que ben ou moi ben, con cousas que hai que mellorar, evidentemente. Pero vostedes nesta exposición de motivos, eu creo que adolecen de descoñecemento da situación real, de desinformación. Non quero pensar, ni moito menos, que de mala fe, pero sí que me consta tamén que na Consellería son coñecedores destes problemas e están intentando solucionar algúns deles, evidentemente. Constame que se escoita aos directores, ás AMPAs e a quen fala con eles e que se intentan solucionar o antes posible. Hoxe aquí estáse terxiversando ou manipulando unha parte da información, pero, bueno, non vamos a entrar a isto, porque, como eu digo, creo que isto non é para rivalizar. A realidade é que, por exemplo, critican que nunha oposición de 1.512 plazas só se cubriran 1.256, e o que lles teño que decir aquí é que non é o único modelo de cobertura para cubrir esos postos. Que non se cubriran coa oposición non quere decir que esos postos non estuveran despois cubertos, pero que, claro, vostedes o mellor nesta Diputación, e o señor Tomé o mellor deso sabe moito, non son conscientes de que na Xunta, para aprobar unha oposición, hai que aprobar o exame. Para sacar unha plaza de oposición hai que aprobar o exame. Isto igual sona raro nesta Diputación, que para aprobar unha oposición pois hai que ir co carne entre os dentes, co libro de familia, ser irmão primo de máis familia ou membro do gabinete de turno se queres entrar a traballar. Pois miren, na Xunta e no Estado non hai que ir co libro de familia as oposicións, senón que hai que aprobar os exames. Non quere decir, como digo, que non quedan cobertos os expostos. De feito, é o mellor ratio de interinidade de España ou da Xunta de Galicia e é o mellor ratio alumno-profesor tamén, como vostedes saben, un dos mellores tamén de España. Moito mellor, por certo, de cando estaban vostedes no bipartito, e ainda habendo moitos, por desgracia, hai moitos máis profesores, ainda habendo, por desgracia, menos nenos, que, como ben saben, a despoboación e a falta de natalidade é un problema que nos afecta a todos. Falan de alumnos con necesidades especiais, pero olvídanse de decir que na Xunta hai un 40% máis de profesores dedicados aos alumnos con necesidades especiais que cando gobernaba o bipartito. De 2.700 pasáronse a 4.000. Falan de gratuidade de libros de texto cando o seu foi un procedimento ou un modelo fracasado que condenou o peche a 70 librerías e que, como saben, centralizaban a compra totalmente para cargarse a ese pequeno tecido de librerías e de autónomos que había ou que hai en Galicia. Pero parece que ata lles molesta o ensino gratuito. Molestalles que en Galicia seaxamos a única comunidade que dende que nace un neno ata que deixa a universidade pode estudiar de xeito gratuito. Ata lles molesta. A realidade é que o goberno de Alfonso Rueda está incluso por riba dos soños, dos mellores soños do PSOE e do BNG. E hai problemas en educación? Por desgracia, hainos. E por desgracia seguirá habendos, como en calquera outro eido. Pero
estáse intentando solucionar. Solucionáronse moitos delos e algúns outros solucionaránse nas próximas datas. Non teñan dúbida que falta de traballo non vai haber. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, doña Pilar. Ben, graciña, señor presidente. De novo, a verdade é que a señora Meijide empezou con mal pé, facendo mención a algo que viña dunha moción anterior e intentando distraer a atención, como fai sempre, porque interesalle única e exclusivamente defender os intereses do seu partido ali onde goberna e non realmente falar do que nos preocupa a todos e a todas. Logo, co que traía aí escrito, deberonlle decir que tuvera unha pose un tanto humilde nesta moción, pois recoñece o problema. Seguramente a Xunta de Galicia xa non pode ocultalo máis e non lles queda máis remedio que recoñecer algo que é real. Pero mire, señor Ameijide, é real e ademais é unha situación que é pública e notoria. Non o estamos dicindo nós, estállelo dicindo a comunidade educativa e aquí única e exclusivamente vemos a defender os intereses dos escolares da provincia de Lugo. Vostedes poderán o compartir ou non, pero esta é unha realidade. Voulle facer un apunte simplemente a unha cuestión que a verdade me ten un tanto cansada do seu discurso e é o continuo señalamento que fai ás persoas nesta casa, as persoas que libremente se presentan a concurso a oposición libre ou a concurso. Se vostede ten algo en contra destes procesos, denuncios, que é o que debe facer se non ten claras as cousas. O que non pode é vir aquí a sinalar as persoas como ven facendo durante os últimos anos, señora Meijide, porque iso realmente sí que sona a outras etapas e a outras épocas que ningún de nós, estou segura, quere lembrar. Pero mire, falando do que nos trae ata aquí, é lamentable que cada ano os pais e nais comencen o curso escolar co medo de ver por onde lle chegan os recortes. Que a Xunta de Galicia, aquí na provincia de Lugo, semella que ten unha pugna para ver que servicio público se deteriora máis, se a educación ou a sanidade. Iso é realmente o que nos está preocupando no medio rural, señora Meijide. Que vai primeiro, a educación ou a sanidade? Estános deteriorando os dous por igual e a grandes velocidades. Os recortes en educación, co número de profesores, incumplindo esas ratios por alumno, perxudican especialmente no medio rural. E é realmente grave que un presidente que di que é presidente de todos os galegos e galegas diga que é un sobrecusto a prestación de servicios públicos no rural. Que significa eso? Quen goberna Galicia terá que ter políticas diseñadas para o conxunto de territorio, para o urbano e para o rural. E mesmo para o Partido Popular non debería de haber unha Galicia normal, que é a urbana, para vostedes, e unha Galicia rara e rural, que é a outra que temos nesta provincia, señora Meijide. Eu só lles pido coherencia, que aproben eses acordos que nós lles propoñemos e que se sumen a esta iniciativa que vai a beneficiar a todos os escolares desta provincia. Moitas gracias. Muchas gracias. Dona Pilar, dona Iria. Perdón. Nada. Grazas, presidente. Ben, o que lle importa ao señor Meijide a educación pública desta provincia viuse na súa anterior intervención cando xa demostrou utilizando máis da metade do seu tempo para falar de outras cousas, para faltarlle o respecto aos funcionarios e funcionarias desta casa e incluso para falar de Venezuela. Eso é o que lle importa a educación pública ao señor Meijide. Pero a nós si nos importa, así que vamos a utilizar o noso tempo. Ben, isto que estamos falando, todos estes recortes en educación non é algo que viña de agora. Hoy hai sucesivos recortes nas partidas orzamentarias. E, por exemplo, vamos falar das partidas destinadas a bolsas e axudas á educación. En 2009 sumaban 35 millóns de euros. Porén, no curso 2022-2023 pasaba a 15,4 millóns de euros, máis da metade do recorte en bolsas. Pero o ensino privado quedou a marxe destes recortes. De feito, o PP entregou ao ensino privado 337 millóns de euros en 2022, o que representa o 12,4% dos orzamentos totais. Trátase da contribución máis elevada ao ensino privado de toda a serie histórica, supoñendo un incremento dun 7,2% en relación ao exercicio de 2021 e, de feito, no ano 2022 e 2023 realizáronse
142 concertos máis. E iso onde nos deixa? Pois con recortes na pública. En Alfoz recortan un mestre e un especialista de pedagogía terapéutica. Na Pobra de Brollón hai máis alumnos dos que marcan os números dos agrupamentos, pero igualmente vanse agrupar terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria, o que complica as labores de docencia e tamén a aprendizaxe dos estudantes e incumple as ratios que vostedes marcaron. En Guntín agrupan primeiro e segundo de primaria tamén con 15 nenos, por enriba do que se marca a Xunta, e perden 2 profes en primaria e 2 en secundaria. É tan grave o tema que ata o alcalde de Portomarín se uniu a protestar cos pais e nais, porque a Consellería non cubre unha praza de profesor vacante e el mesmo denuncia a pasividade da Xunta que é incapaz de buscar unha solución. Isto o que é un problema de vontade política. E as súas preferencias están moi claras. Se prefire falar de outra cousa antes que falar de educación pública na súa intervención. Xa dixo don Demetrio en xullo, 4 de cada 10 centros están no rural e 2 de cada 10 alumnos están no rural e é un gran esforzo para a administración. Porque isto non é un negocio. Dá igual o esforzo que sexa, hai que dar ese servizo porque non hai nenos de primeira, nenos de segunda. As administracións están para dar servizos, non para falar de outras cousas. O que temos que facer é traballar todos xuntos da man para intentar minimizar esa brecha rural-urbano que é o que se está vendo e porque a educación pública de todos estes nenos e nenas é a chave do futuro. Fagan autocrítica, revisen os acordos e voten a favor. Grazas. Muchas gracias. Señor Mejide. Gracias, presidente. Por moito que se repita unha mentira, non necesariamente ten que convertirse en verdade. Miren, acaba de decir que baixou o número de bolsas. Non é que baixar o número de bolsas, é que a educación é gratuita dende os 0 anos ata salir da universidade, evidentemente, porque agora é gratuita. Evidentemente, moitas desas bolsas cubrían precisamente as matrículas. Home, un pouco de seriedade. Eu sei que lles molesta que nin nos seus mellores soños, nin nos seus mellores programas electorais puxeron esa medida en riba da mesa, pero que a Xunta de Galicia está aplicando. Escasez de plazas de educación infantil, pois probablemente hai que seguir traballando. Xa lle digo que a Xunta está traballando en ter máis plazas de educación infantil, pero é unha cousa e outra cousa é casi o que propoñen na súa moción, que é obrigar que de 0 a 3 anos as familias leven os pequenos á gardería. Eso sería prácticamente obrigar os pais a algo que non é obrigatorio. Por eso hai que poñer máis plazas a disposición, por suposto, e así está traballando a Xunta e agardo que traballe. E non negamos en ningún momento que haxa problemas en educación e que hai que resolvelos, pero que non podemos son aceptar as mentiras da súa moción. Non poden decir que hai un recorte en profesores cando hai máis profesores que en toda a historia na educación. Non podemos decir que hai un mal ratio de alumnos cando temos o mellor ratio de alumno-profesor dos que había antes. Non podemos permitir que vostedes estén utilizando como arma arroxadiza o acordo de rebaixar de 18 a 14 o número máximo de alumnos cando vostedes, a súa sucursal sindical, votou en contra dese acordo. Votou en contra e estáse aplicando de xeito progresivo como se dixo e como se acordou dende a Consellería. Con vostedes non, que votaron en contra. Con vostedes non, porque votaron en contra, pero estáse facendo. E gustaríanos ir máis rápido? Seguro. E gustaríanos facer maior? Seguro tamén. Pero estáse traballando nese sentido. Vostedes, cando gobernaban, cerraron 103 centros públicos. Isto é a realidade, a triste realidade. Por tanto, hai problemas? Sí. Hai que correxilos? Sí. Está a Xunta de Galicia traballando para correxilos? Sí. E dende este grupo queremos que se corrixan o antes posible? Sí, tamén. Pero non imos a ser cómplices de todo o canto dicen que falta ou canto faltan a verdade nesta exposición de motivos. De verdade que non nos pida que sexamos cómplices en eso, porque eu creo que non sería responsable, non sería para nada responsable. Nós queremos ir da man, encantaríanos ter dous partidos cos que ir da man para unha mellor educación en Galicia, pero vostedes non están poñendo nada fácil. Créenme que non están poñendo nada fácil. Pero, mentres, de verdad que traballaremos alcaldes, voceiros e, evidentemente, Xunta de Galicia para que a educación na nosa comunidade siga mellorando día a día, como está facendo dende que gobernamos. Moitas gracias. Gracias, señora Mejide. Turno de peche. Dona Pilar. Ben, señora Mejide, retomando as súas palabras, e todos estamos de acordo en que queremos unha mellor educación e queremos escoitar e atender as necesidades que propón a comunidade educativa, pois deberíamos de sumarnos a esas voces súas, como o alcalde de Guntín, o voceiro de Alfoz e algúns máis que hai por aí, que din que sí, que hai que apoiar a comunidade educativa. E nós o único que propoñemos para o modelo educativo actual son estes puntos de acordo que estou segura de que se cada un de vostedes votara libremente non os estaría condicionando.
Queremos máis profesores neste inicio de curso, hasta cubrir ese total de plazas. Eu estou segura de que vostedes tamén o queren. Queremos que se recupere a gratuidade de libros de texto. Estou segura de que vostedes tamén están de acordo con isto. Queremos que se garantice a presencia de profesores de apoio para os nenos que teñen necesidades educativas especiais. Seguro que sí. Están vostedes de acordo en que se cumpla o acordo negociado coas forzas sindicais para cumplir a ratio de alumnos por aula? Seguro que sí. Están vostedes de acordo en que se incrementen en 25.000 prazas que son as necesarias a escolarización para a franxa de idade entre 1 e 3 anos? Seguro que sí. Moitas gracias. La sometemos a votación esta proposta de Goberno reclamando a Xunta que dé resposta ás carencias detectadas no curso académico 24-25. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 12, non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é a moción do Grupo Socialista reclamando á Xunta de Galicia medidas para evitar a suba da taxa de tratamento de lixo aos concellos. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don Armando Castosa Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ten a palabra dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor Presidente. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, SOGAMA, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu no ano 2019 unha bonificación do 10% no canon de lixo para os concellos que se comprometeran a reducir o volume de lixo en envases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos dos veciños e veciñas. Esta proposta foi beneficiosa para os concellos que reduciron a cantidade de lixo xerado cumplindo un dos principios fundamentais na xerarquía de residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Pasaron 4 anos e na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 2023 coñecíamos a intención de SOGAMA de suprimir esa bonificación. Aparábanse para facelo no aumento dos custos da luz e de gas das súas instalacións. Pero ante unha resposta social forte e tamén dos concellos, esta medida finalmente non foi levada a cabo polo Goberno galego, que recuou e substituíuna pola bonificación do 15% que estaba condicionada, esta vez especificamente, á implantación do contenedor marrón e o traslado aos recibos da rebaixa. No pasado mes de xuño do 2024, neste ano, SOGAMA anunciou a eliminación desa bonificación do canon para os meses que quedaban desta anualidade, para o segundo semestre. A consecuencia disto, dende o mes de xullo, a taxa de SOGAMA aos concellos quedou fixada en 66 euros por tonelada, suprimindo esa rebaixa do 15% da que se beneficiaban xa 118 municipios pola implantación do contenedor marrón. Esa cantidade de 66 euros calcúlase facendo unha media cos 68 de xaneiro a xuño e os 88 que se estiman para a segunda metade do ano. A media serían 78, vostedes sábeno tamén como a min, pero restanlle 12 euros que proceden do Fondo de Cooperación Local. A Xunta, do seu orzamento, non pon ningún só euro e castiga os concellos minorando novamente o Fondo de Cooperación Local. A dura realidade é que neste momento o Goberno galego está aplicando esta suba a pesar do malestar existente nos concellos, en todos, a ningún nos gusta que este sucedendo isto, e anuncia novamente que no ano 2025 incrementará a cota que pasará dos 66 euros actuais a 108, o que vai a ocasionar un gran impacto nas arcas municipais e, polo suposto, tamén nos recibos da veciñanza. Hai un motivo falso que alega a entidade, SOGAMA, para xustificar esta subida, que é o imposto estatal de residuos e suelos contaminados. E é mentira porque a realidade é que esta lei ven a regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientalmente menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade, casualmente, son as formas preferentes de SOGAMA a pesar de estar
prohibidas por lei. Isto obriga a que Sogama teña que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter mudado en todo este tempo. E así pagamos todos os galegos e galegas a mala xestión de Sogama. E, ademais diso, Sogama non é deficitaria. Esta é outra excusa. A pesar desa carga impositiva, nos orzamentos da Xunta de 2024, estímase que a empresa vai ter uns beneficios de aproximadamente 300.000 euros. Polo tanto, non é deficitaria. A Xunta non está cumplindo as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos. Isto fai que esteñamos moi lonxe de cumplir os obxectivos de reducción e reciclaxe que nos marcan. E, polo tanto, a xestión dos residuos en Sogama se encarece. E hai que dicilo, Sogama sale máis cara, ten unha carga impositiva maior porque a súa xestión está obsoleta e non se adaptou ás necesidades medioambientais impostas por Europa. Pero, bueno, dende o Grupo Provincial Socialista, estou segura de que moitos de vostedes, como alcaldes que son os responsables municipais, estarán de acordo con nós en que hai que intentar que se manteña o canon establecido para os concellos galegos adscritos á xestión de residuos de Sogama en 66 euros, que se manteña esa bonificación do 15% dese canon unitario, cos mesmos requisitos, que se reparta a cuantía dos 12,1 millóns de euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello, porque se trata de cartos que pertencen ás entidades locais, ao seren detraídos do Fondo de Cooperación Local, e o resto de acordos, que son 4, que seguro que vostedes leron con detemento cando lles presentamos a moción. Moitas gracias. Gracias, doña Pilar. Ben, acumulamos a este punto por versar sobre o mesmo tema, o punto 7, dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa do BNG sobre o recitamento do canon de Sogama, ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día de novo. Ben, o que temos diante de nós estas dúas mocións, a moción do Partido Socialista e a moción que presentamos dende o BNG, estas mocións responden a unha nova tomadura de pelo do Goberno do PP na Xunta, que pretende que as galegas e os galegos paguemos do noso peto o fracaso dun sistema de xestión de residuos centralizado, caro, obsoleto, antiecolóxico e que vai na dirección contraria a todo. Pero imos situarnos no contexto. En xullo, Sogama anuncia a subida do canon debido a unhas perdas de 18 millóns por culpa de novos impostos estatais. Primeira mentira. A Directiva Europea de Residuos establece a necesidade de penalizar a incineración e o depósito en vertedoiro para favorecer outras solucións máis ecolóxicas que incidan na reutilización, na recollida separada e na reciclaxe. Desta directiva sae o imposto IDIRES e imposto ao depósito de incineración de residuos. E este imposto foi transferido á Xunta en 2022. Quedémonos con iso, porque este imposto paga o Sogama e ingrésase nas contas da Facenda Pública Galega. É dicir, a Xunta fai caixa. Foron 9 millóns de euros en 2023 e prevén 12 millóns en 2024. O PP dirá que no seu día presentaron alegacións a este imposto estatal, pero sabían cal foi a única transferencia de competencias que a Xunta reclamou do Estado en 13 anos? Precisamente este imposto. Aquí está, na prensa. 26 de setembro de 2022, primer acordo de transferencias Estado-Xunta en 13 años. Galicia recaudará 17 millóns de un imposto sobre residuos. E isto incide directamente na emenda que presentou o Partido Popular contra estas mocións. O primeiro punto sería exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Pero é que este imposto está transferido á Xunta. Así que xa vemos por onde va a emenda do Partido Popular. O Partido Popular non pediu a transferencia en materia ferroviaria, non pediu a transferencia na AP9. Iso facémolo os SEAS que traballamos para Galiza. O PP pediu a transferencia deste imposto. Así que a propia Xunta é quen está recaudando este diñeiro, pero pretende que as galegas e os galegos paguen a festa da mala xestión. E cal é a orixe deste incremento unilateral, desproporcionado e abusivo de Sogama?
pois que a Xunta incumpriu as directrices do Plan Estatal de Residuos e do Plan de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022 que fixaban o obxectivo de recollida separada e tratamento de 245.000 toneladas de materia orgánica e prevía a construción de 12 plantas de compostaxe e microplantas, pero en lugar de levar a cabo estas medidas, optouse por centralizar Sogama e ampliar as instalacións, coa idea de xestionar todos os residuos producidos en Galiza de maneira centralizada, primando técnicas obsoletas e penalizadas e desprezando outras moito máis ecolóxicas e adaptadas á realidade galega. Ademais diso, en 2022 xa había indicios do desfase de ingresos e gastos. Unha das razóns foi o impacto da subida do prezo do gas, que é o que utilizan para a incineración de residuos. E outra das razóns foi a deriva suicida de ampliación das instalacións de Sogama para xestionar todos os residuos producidos en Galiza. A mediados de 2024, con todos os concellos do país a metade do exercicio económico anuncian a eliminación da bonificación e incrementan o canon, o que altera todas as contas municipais e agora anuncian un novo taxazo para 2025. Porque ademais isto agrávase máis, porque o PP da Xunta anuncia que vai utilizar 9 millóns do Fondo de Cooperación Local para minimizar o impacto deste taxazo nas contas dos concellos. O sea, un fondo que xa pertencía aos concellos para que eles o puderan utilizar noutras cousas, pero agora róuballelo, detráelo do seu sistema de financiamento. Isto que é un roubo a man armada. O que temos que facer, señores do Partido Popular, é abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión para adaptalo ás exixentes da Directiva Marco de Residuos. Temos que procurar un novo modelo baseado na recollida separada, a reutilización e a reciclaxe. E, sobre todo, que non sexa un taxazo para os concellos galegos, que xa están sobrepasados ao asumir competencias impropias como o SAF que tensan as arcas de calquera concello. Grazas. Moitas gracias, doña Iria. E agora, para expoñer a posición do Grupo Popular nos puntos 6 e 7, ten a palabra don Héctor Manuel Corujo. Moitas gracias, presidente. En primeiro lugar, quería agradecer, xa que no plano anterior non tuve a oportunidade, a benvida que se me dispensou e, evidentemente, comprometer esforzo e dedicación a prol dos veciños da nosa provincia. As mocións que traen o PSOE e o BNG son de especial importancia. Non hai máis que botarlle un vistazo á prensa para darnos conta de que este é un dos asuntos que máis debate e intranquilidade están xerando xa non nos últimos días, senón nas últimas semanas. A cuestión non é para menos, pois o seu fondo é un incremento sustancial do custe do tratamento dos residuos. Custe que en primeira instancia teñen que soportar os concellos, todos somos conscientes do delicado da nosa situación financeira, e en segundo termo repercutirllo aos nosos veciños. Nas mocións que traen o Grupo Socialista e o BNG pásase de puntillas, tratando de facer o menor ruido posible, sobre o feito de que a situación a que nos vamos a enfrontar en breve, porque o imposto sobre residuos é só unha parte das cargas que a Lei 7/2022 pon sobre os concellos, ven precisamente imposta por esta lei. Prefírese, desde unha perspectiva absolutamente sesgada e partidista, ignorar este feito e cargar a responsabilidade sobre a Xunta de Galicia. Basicamente, preténdese que desde a Xunta de Galicia se solucione o enorme problema que a Lei 7/2022 pon sobre as espaldas dos concellos. Como é claro que para solucionar un problema o primeiro paso e máis importante é identificalo claramente, permítanme que me deteña e poña o foco nesta Lei 7/2022 da que vostedes non lles interesa falar. Esta lei xira en torno a dous principios. A asunción do paradigma da economía circular, que define no seu artigo 2.k, e se basa na idea de que os materiais deben permanecer no ciclo económico durante o maior tempo posible, e o principio de quen contamina paga, que é evidentemente autoexplicativo. A partir destes dous principios, a Lei de Residuos impón ás administracións locais numerosas obrigas, entre as que me gustaría destacar as seguintes. Primeiro, a Lei 7/2022 impón aos concellos a obriga de regular o Servizo Público de Xestión de Residuos Domésticos a través da correspondente ordenanza local, que debe adecuarse aos postulados da economía circular. A disposición final oitava establece a obriga das entidades locais de aprobar ou adaptar as ordenanzas en vigor a fin de garantir, e cito textualmente, o cumprimento das novas obrigas relativas á recollida e xestión dos residuos da súa competencia nos prazos fixados. A teor do artigo 25.2 desta Lei de Residuos, a finais deste ano 2024, as ordenanzas municipais deberán reflectir a obriga de separar en orixe non só o papel, os metais, o plástico, o vidro e os biorresiduos, senón tamén os residuos textís, os aceites de cociña usados, os residuos domésticos perigosos e os residuos voluminosos.
Neste punto, quero pousar a mirada no apartado segundo dos acordos a tomar da moción do BNG, que literalmente di: instar, entendo que a Xunta de Galicia, a un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe fronte ao costoso e antiecolóxico sistema Sogama baseado na incineración. A ver, isto exactamente é o que establecen os artigos que veño de comentar e que a Lei 7/2022 nos impón como obliga aos concellos. Por isto decimos que se está a desviar o foco e a atención de forma partidista e sesgada. Vostedes estánse dando conta de que lle están pedindo ao Pleno desta Diputación que insta a Xunta de Galicia a asumir unhas competencias que a lei impón de forma clara e directa aos concellos? Segundo, a Lei 7/2022 impón aos concellos a obriga de aprobar unha tasa ou unha prestación patrimonial pública non tributaria que, de forma específica, diferenciada e non deficitaria, permita repercutir o custo real da xestión dos residuos municipais aos cidadáns. É o artigo 11.3. O precepto exixe que a dita tasa ou prestación patrimonial pública non tributaria este aprobada no prazo máximo de 3 anos desde a entrada en vigor da Lei de Residuos. Tendo en conta que entrou en vigor o 10 de abril do 22, neste abril do 2025 temos que ter isto listo. Evidentemente, do cumplimento deste punto cabe esperar un incremento notable nos recibos que os concellos xiremos aos nosos veciños. A Lei 7/22 establece un imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración, artigos 84 a 97. Este imposto ten unha indudable incidencia sobre as entidades locais, na súa condición de suxeitos pasivos respecto a aqueles residuos municipais entregados para ser eliminados en vertedoiros autorizados ou en instalacións de incineración ou incineración. Como decía ao comenzo, a lei xira en torno a dous principios. Primeiro, economía circular, establecendo a obriga de reciclar e separar en orixe e fai aos concellos responsables. E segundo, quen contamina paga. E fai aos concellos brazo executor, impoñéndonos a obriga de trasladar estes custos aos veciños que produzan estes residuos. Por tanto, o Grupo Provincial Popular propón sustituir o texto das propostas de acordo de xeito que quede da seguinte forma. O Pleno da Deputación Provincial de Lugo acorda 1. Exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. 2. Exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil. E unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a súa prevista para 2025. Moitas gracias. Bueno, se como era a primeira vez, deixámosle pasar un minuto máis, pero ten que adaptar o texto ao tempo dos 5 minutos. Nada, moitas gracias. Dona Pilar, segundo turno. O que contamina paga, Sogama contamina, non cumple coa normativa europea e pagamos os galegos e galegas. Non é verdade iso que di. Eu diría máis ben que o contamina paga. Si Rueda contamina ou permite que se contamine, que pague a Xunta. Miren, dende o Partido Socialista reclamamos que a Xunta asuma o 100% da subida do canon de Sogama para que esta mala xestión non apaguen as economías familiares encarecendo o recibo do lixo. Actualicen o modelo de Sogama, porque isto non para aquí. Incumplir cada ano vainos a salir máis caro. E o Partido Popular minte, porque é falso que sexa o culpable o Goberno de España, porque esta subida do canon de Sogama ven provocada polo imposto que establece Europa, que considera que o sistema de tratamento de residuos establecido por Sogama é o máis nocivo dende o punto de vista medioambiental e de eficiencia, e con ese modelo seguimos e non facemos nada por mudalo. O imposto grava a incineración e o depósito en vertedoiro, que deberían de ser as últimas opcións na xerarquía de xestión de residuos, pero para Sogama son as primeiras. O 60,47% dos residuos vai a incineración e o 21% a vertedoiro, tan só un 18% a reciclaxe. Nós o que lle pedimos a Rueda e a vostedes, como alcaldes e responsables municipais que son, é que se asuma o 100% da subida do canon por parte da Xunta de Galicia, que se cambie de forma consensuada coa FEGAN o modelo de xestión de Sogama para evitar que cada ano sexa maior este gravamen. Iso é o que nos queremos. E a verdade é que teremos que decir outra nova mentira do Partido Popular, porque non é certo que Sogama teña perdas inasumibles, xa o dixen antes, ten un beneficio de 300.000 euros calculados para este ano segundo orzamento. A súa recaudación sumará os ingresos que vai ter este ano pola venda de enerxía, que van a subir un 81,31%.
respecto aos do ano 2022. Co imposto da Lei de Residuos, a Xunta de Galicia no ano 2023 recaudou máis de 10 millóns de euros e teñen previstos para este ano máis de 12, en total case 23 millóns de euros. E hai que dicir algo máis. Sogama é unha entidade semipública e, polo tanto, sen ánimo de lucro. O 51% é da Xunta e o 49% restante é de Naturgy. Dado que a Xunta é accionista mayoritaria en Sogama e recauda imposto, estáse recaudando a si mesma. Para nós, é claro que a Xunta está mirando, neste caso, polos intereses particulares máis que polos intereses das familias. E, ademais diso, nós o que queremos e o que lles propoñemos son todos eses acordos que veñen aí e, dende logo, non podemos aceptar a súa emenda. No terceiro turno lle aclararei por qué. Moitas gracias, señora Porto. Dona Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Ben, eu xa falei antes da emenda presentada polo Partido Popular, xa dixemos que non a vamos a aceptar polo que establecen antes. Ben, dicía a compañera Pilar Porto, quen contamina paga, Sogama contamina, e como Sogama está participada pola Xunta, que pague a Xunta, que é quen ten que pagar e non nos ten que cargar o morto a todos os galegos e as galegas. Este taxazo de Sogama e o PP é un novo ataque da Xunta ás economías municipais, que xa están moi debilitadas polo déficit de financiamento e pola asunción de competencias impropias sen o necesario trasvase de recursos. Dende o BNG comezamos a traballar e levamos unha proposta a FEGAMP que foi aprobada por unanimidade para reclamarlle ao Goberno do PP a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as consellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAMP para determinar as condicións do canon para o vindeiro 2025, antes de que se aproben os orzamentos e así poder debater sobre o cambio do modelo de xestión de residuos en Galiza. Este debate debe abordar unha fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon ou financiando modelos de xestión alternativos. Temos que darlle un xiro á política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe fronte ao custoso e antiecolóxico sistema de Sogama, que está baseado en solucións penalizadas pola normativa europea. Non ten sentido que, habendo esa normativa europea, a Xunta siga apostando por ese modelo. Non é aceptable que a solución que debería ser prioritaria, é dicir, a recollida separada e a compostaxe de biorresiduos, supoña un ridículo 0,3% dos residuos xestionados por Sogama, cando supoñen case o 50% do total dos residuos municipais. Temos que comezar xa a tomar medidas para avanzar cara ao obxectivo do 55% de reciclaxe establecido pola normativa europea, estatal e galega para o 2025. Como consecuencia do sistema impulsado polo PP e por Naturgy, Galiza sitúase á cola en reciclaxe. Somos a peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que no ano 2020 a porcentaxe foi do 21%, cando a Unión Europea xa fixara un obxectivo do 50%. Pero o PP preferiu seguir dopando a Sogama, escurrindo o bulto, e chegados a este punto o que quere é que paguemos os galegos e as galegas a festa. Grazas. Moitas gracias, doña Iria. Don Héctor. Gracias, presidente. Efectivamente, a Lei 7/2022 está baseada nunha directiva europea, nadie o nega, pero a directiva europea non se transpón directamente. Voulles dar unha lista de países que a día de hoxe non implantaron o imposto á incineración. A fonte que utilizo é a Axencia Europea de Medio Ambiente. Son Bulgaria, Croacia, Chipre, Chequia, Estonia, Finlandia, Alemania, Grecia, Hungría, Irlanda, Lituania, Luxemburgo, Malta, Polonia, Rumanía, Eslovaquia, Eslovenia e Suecia. Estes países non teñen implantado o imposto á incineración. É a Lei 7/22 o que regula o sistema. Decían ustedes, o que contamina paga, Sogama paga. No, o que dice a Lei 7/2022 é o que contamina, o que produce os residuos é o veciño. Ise é o que ten que pagar. O imposto que establece é o imposto que os economistas denominan pigouviano, que é para desincentivar que se boten máis residuos sin clasificar. Básicamente o que dice a Lei 7/2022, refirmo ao bloque que dice vamos a cambiar de modelo e seleccionar os residuos en orixe. Efectivamente, isto é o que nos está obligando a Lei 7/2022, que é a lei estatal, a lei do Ministerio. Pero está nos poñendo a pelota no teito dos concellos. Somos nós os que temos a obriga de separar en orixe e temos que ter unha ordenanza aprobada antes de 31/12/2024. Para
coaccionar, obligar ou facer que sigamos a senda que marca esta lei, se impón este imposto á incineración e ao vertido. Decían por aí que está prohibido incinerar ou verter. Non é certo. O que dice a Directiva Europea é vamos a tender, se pode ser a cero, evidentemente isto é imposible, a que os depósitos que vayan a vertedoiro ou que se incineren sean os mínimos, evidentemente. Para eso se utiliza a selección en destino, pero que vai haber que queimar ou vai haber que botar depósito en vertedoiro, isto é unha evidencia, é físicamente imposible que non sea así. A cuestión, tenderemos a que sea o menos posible. Neste caso, se o imposto que se lle aplica a Sogama, se non se lle aplicara, pois evidentemente reduciría o seu canon. Pero non é ese o foco, non é ese o centro de onde a lei quere que cambiemos o noso modelo. O foco está en vamos a reciclar os concellos tedes que facelo, os concellos sodes os responsables e a quen non o faga correctamente vamos a establecer un imposto. Ese tasazo a que vostedes se estaban a referir. Muchas gracias. Don Héctor, ahora sí tuvo usted comedido no tempo, incluso lle sobrou. Turno de peche, señora Porto. Ben, mire, nós non lle podemos aceptar esta emenda porque pretende sustituir unhos acordos serios, coherentes e rigurosos pois con outros que non o son tanto, e dende logo primeiro é unha burda mentira, como xa lle aclarei ao longo das dúas intervencións anteriores. A mala xestión do tratamento de residuos que leva facendo Sogama durante moito tempo estámola pagando moi cara, medioambientalmente, pero tamén económicamente, e ese é un lastre importante. E ademais hai un sobrecusto do que eu lle quixera falar, que é onde están esas plantas que iban a ser 11 de transferencia próximas, teñen 3 feitas na Xunta e só unha en funcionamento. Iso tamén sería interesante para os concellos, para poder reducir os costes. Pero dito isto, e despois de escoitar de aí 7 ou 8 países dos 27 que forman a Unión Europea, home, eu creo que temos que compararnos cos millores, non cos que non cumplen, cos peores. A nosa aspiración debe de ser sempre, tanto medioambientalmente como económicamente, como noutras materias, aspirar a ser como os mellores, non como os da cola. Moitas gracias. Gracias, doña Iria. O seu turno de peche. Gracias, presidente. Ben, presentónos aquí o señor Corujo unha lista de países que non implantan o imposto de incineración. E eu tamén estou de acordo con ela, non nos podemos comparar con eses países. E o señor Corujo ven a defender a incineración e a Xunta empeñase en defender este tipo de modelo que xa está obsoleto. O que nos presentan Sogama e o PP con este timo é o fracaso estrepitoso dun modelo baseado en solucións antigas, como o depósito de vertedoiro, que están penalizados pola normativa europea e que temos que cambiar. Teñen que deixar de negar con mentiras este taxado aos concellos galegos. O negocio que montaron a Xunta e Naturgy e todas esas empresas satélite que chuchan do sistema é a verdadeira causa da situación actual. E como sempre, o PP tira para adiante, non fai autocrítica, as culpas son do resto e fai que paguen os galegos e as galegas. Pero van nos ter en fronte porque imos dar a batalla democrática contra este abuso de poder, contra esta imposición e contra este desprezo á autonomía municipal. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Sometemos a votación as dúas iniciativas que acabamos de debatir. En primeiro lugar, punto número 6 do Grupo Socialista, reclamándolle á Xunta de Galicia as medidas para evitar a suba da taxa de tratamento de lixo aos concellos. Votamos. ...24 votos emitidos, 12 a favor, 12 en contra, non hai abstencións, produce un empate, temos que repetir a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada por voto de calidade de presidencia. Votamos agora o punto número 7, moción do Bloque Nacionalista Galego, para pedir o rexeitamento da suba do canon de Sogama. Votamos. Quen está despistado? Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, tamén se produce un empate en esta votación. Repetimos outra vez.
Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, e tamén queda aprobado polo voto de calidade. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do BNG para demandar á Xunta de Galicia medidas urxentes na loita das ganderías de vacún contra a enfermedade hemorráxica epizótica. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Demetrio Salgueiro Rapa, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Moitas grazas, señor presidente. Ben, neste punto atopámonos ante unha victoria parcial da loita que fixeron os gandeiros e gandeiras deste país, da man do BNG, tanto no Parlamento Galego como da man tamén dos concelleiros e concelleiras nesta mesma provincia. Nos últimos días facíamos reunións tanto na comarca de Becerreá como na comarca de Sarria para pedir que a Xunta apoiar aos gandeiros non a crise tan grave como é a da enfermidade hemorráxica. É certo que onte saía un comunicado triunfante. Eu creo que o que chega é tarde, mal e de arrastro. Explícome. Anunciaron 5,4 millóns de euros de axudas, dos cales non son reais que ese sea o que pon a Xunta de Galiza, porque a Xunta de Galiza só pon 2,6, porque o resto son fondos que pon o Estado para loitar contra esta enfermidade. E tamén na propia anuncio recoñecían que durante o 2023 simplemente fixeron mirar para outro lado, porque no 2023 a Xunta de Galiza dotara da cuantía asombrosa de 196.000 euros para axudar os gandeiros que sufren nas súas explotacións esta enfermidade. Decimos que chega tarde, mal e de arrastro porque os datos son apabullantes. Mire, no 2023 Extremadura dedicou 7 millóns de euros para axudar aos gandeiros para loitar contra esta enfermidade e para paliar as súas consecuencias. Asturias, 3 millóns. Castilla e León, 6 millóns. Isto no 2023. E calquera destas comunidades ten moitísimas menos vacas que temos na comunidade galega. Por lo tanto, agora chegan con unha inversión de 2,6 millóns para os 2 anos, porque na propia orden reconecen que o que fixeron no 2023 era unha tomadura de pelo, porque 200.000 euros para paliar eso era unha tomadura de pelo. De feito, pagabas unha vaca adulta por 400 euros e calquera que entenda un pouco sabe que eso dista moito do que pode chegar. Polo tanto, eu creo que o anuncio que se fixo onte a noite debería ser, onte a tarde, debería haber sido moito máis humilde, porque chega moi tarde e é pírrico. É un acordo de mínimos. Os gandeiros están a falar agora. É un acordo de mínimos. É verdade que estamos contentos que a loita dos gandeiros e a loita do BNG obrigue a algo que xa tiña que haber feito a Consellería de Medio Rural, porque, mire, podemos comprarlle, que era o discurso que facía a conselleira, claro, que no 2023 non era previsible. É unha verdade en parte, porque acabo de dar o que fixeron outras comunidades, pero é unha verdade en parte. Pero, claro, plantámonos no 2024 sin ningún plan, sin ningún traballo da Consellería e sin haber dotado ningún fondo para paliar as perdas que teñen os gandeiros por esta enfermidade. Polo tanto, nos creemos que hai que seguir mantendo esta iniciativa porque pide cousas que ademais non está claro se van a entrar dentro das axudas, porque falase dos gastos para loitar contra a enfermidade, preventivos, pero emiten decir se van facer cargo do custe total das vacinas, que a vacina completa son 10 euros por animal, que pode parecer pouco, pero se multiplican por o número de animales que ten cada explotación, eso na primeira dosis, máis o recordo anual. Por lo tanto, é un gasto moi importante.
E decimos que pírrica porque a Consellería de Medio Rural está dotada con 700 millóns de euros e dota para este ano 2,3 millóns de euros para unha das crisis máis importantes que están a ter os gandeiros. E tamén nos parece triste que lancen a bombo e platillo esta axuda cando tamén están recortando as axudas á produción da carne, non? Non sei se queren tapar con unha noticia a outra, pero nós queremos que o apoio aos gandeiros ten que ser total e estamos contentos de que a presión, porque a Xunta só actuou por a presión, porque hai 15 días decía no Parlamento que non podía actuar no Parlamento galego e que non tiña fondos para aportar, e agora de repente se constenlles unha loita que gañaron os gandeiros e gandeiras deste país. Pues moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular ten a palabra don José Ángel Santos. Moitas gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, vendo esta moción, e sobre todo vendo a parte da exposición dos motivos da mesma, evidencia que vostedes siguen instaurados nos seus mundos de yupi. Non dan asimilado onde os queren e onde os puxeron os galegos e as galegas e continúan alleos á realidade do sector primario. O abandono, a improvisación e moito menos a despreocupación do que vostedes falan nesta moción por parte da Xunta de Galicia é só o ven vostedes. Mire, tome nota para ver como somos capaces de que lles queden estes datos reais e oficiais a día de hoxe. Explotacións afectadas na provincia de Lugo, 597. Das 597 explotacións afectadas teñen un censo en total de 33.800 reses. Destas resultaron con síntomas 1.448, o que supón unha porcentaxe en torno a un 4,2%. Morreron 80 entre esas sintomáticas, o cal a porcentaxe de mortes sobre sintomáticas é dun 5,5 e a porcentaxe de mortas sobre o censo total é dun 0,24. Estes son os datos, como dixen, reais e actualizados a día de hoxe da situación actual desta enfermidade. Unha situación que, ainda que preocupante, non alarmante como nos queren facer ver os señores e as señoras do BNG. A Xunta de Galicia foi pioneira en habilitar e regular desde comenzos deste ano unha liña de indemnización para compensar os animais falecidos pola enfermidade hemorráxica epizótica. Sí, señor Castro, foi a primeira, non de a cabeza, que foi a primeira en actuar. Ata de agora xa se felicitaron indemnizacións con ata 200.000 euros que permitiron beneficiar a esas 195 explotacións. Esta liña está sempre aberta para calquer gandeiro ou gandeira que teña, por desgracia, que utilizala. Atendéronse todas as solicitudes que chegaron a día de hoxe á Consellería. Todas. A Consellería reafirmou o compromiso da Xunta de Galicia ante a problemática desta enfermidade cunha nova liña de axudas, como vostede ben dixo na súa exposición, complementaria ás indemnizacións que veñen pagando pola morte dos animais por mor desta doenza. Neste sentido, esta liña, con case 5,5 millóns de euros, vai ser unha realidade con carácter retroactivo. Unha liña que fai unha aportación á Xunta de Galicia de casa metade e outra metade ao Ministerio de Agricultura, que moi ao seu pesar somos a comunidade autónoma que compromete máis axudas con maior partida orzamentaria para previr e paliar os efectos desta enfermidade. Estas achegas, como vostede ben dixo, foron feitas públicas no día de onte, no Consello da Xunta foi aprobado. Tamén fai referencia ao que vostedes solicitan na súa moción nun dos puntos. Contemplarán apoios aos custos veterinarios, tratamentos e desinfectantes, 20 euros por animal, un mínimo de 140 euros e un máximo de 4.000 por explotación. Os gandeiros poderán percibir entre 400 e 1.600 euros por animal morto, duplicando a cuantía que se percibía ata o momento, cofinanciándose, como dixen, e convocándose pola Consellería de Medio Rural unha vez se coñezan de maneira oficial todos os criterios e parámetros fixados que serán publicados mañá no Ministerio de Agricultura. Esta orden de axudas directas que se concederán sobre a base de datos oficiais onde figuran as explotacións no rexistro da propia Consellería, casos tanto no 23 como no 24, de forma que se evita aos gandeiros moita burocracia, cubrir un sinfín de papéis polo que se terán que aceptar, só teñen que aceptar a subvención para poder cobrala. E iso repercute cobrala no menor tempo posible. Esta liña de axuda está vinculada e publicada, como dixen antes, do Real Decreto que se regulará eses criterios e que está
está previsto que mañá, 25 de setembro, según o que avanzou desde o Ministerio de Agricultura, se aprobará. Por tanto, a realidade é que desde a Consellería de Medio Rural foron sensibles con esta problemática desde o primeiro momento. Proba diso foi o aprobado onte precisamente no Consello da Xunta e, por tanto, teñen os deberes feitos. De aí que, por coherencia e por sentido común, deben retirar o punto 1 e 2 desta moción, dado que queda patente que xa é unha realidade e non ten sentido demandar algo que xa está feito. Sin máis, a primeira turno dono por rematado, señor presidente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Santos. E agora, polo Grupo Socialista, ten a palabra don Xosé María Arias. Bos días a todos. Eu, despois de ver a moción do BNG, datos que hai, que nos, por suposto, estamos a favor, vou a decir que este país, a verdad, sigue igual, Galicia. Tanto ten Feijóo como a Rueda como a Feijóo, o Partido Popular non cree no sector agrogandeiro. Vai a marrón lle toca ao señor deputado gandeiro e tamén á conselleira, gandeira tamén, polo que debe ser. Debeu chegar, perdónenme a expresión, a merda á porta da casa e agora hai que barrela, é mollarse. Pero non nos fiemos, seguimos igual, nin previsións, nin presupostos. A ver se vai escampando só isto, os problemas se van indo. Dice vostede, señor Santos, que a Xunta fixo, abandono e tal. O día 20 houve unha reunión para cambiar eso foi o venres. E venme aquí dicindo que salen as órdenes de axudas publicadas hoxe. É dicir, ou hoxe ou van salir estes días e dice que xa fixeron un traballo. Hasta 200.000 euros non cobrados é o presuposto que tiñamos. E presumimos de provincia gandeira, parece mentira, con 200.000 euros, cando Castela León con 3 millóns, Extremadura con 6 millóns. Isto é previsión de presupostos. Isto contello a calquera, pero seguimos igual. Non sería necesario traer á Diputación Provincial de Lugo esta moción se a Xunta de Galicia tivera un traballo feito desde o ano 2023. Pero, como sempre sucede, a ver se vai pasando só os problemas e non botarlle a culpa aos demais, se non botamos a culpa. Isto chámase un goberno galego neglixente e ausente da realidade dos problemas do sector agrario, como sempre. E concretamente neste caso, no sector vacún. Tivo que ser o día 20 deste mes, cando coa presión dos sindicatos agrarios e co problema que se agrava, para que a Xunta mova ficha e se cheguen a acordos sobre o tratamento, vacunación e indemnizacións, etc., para que haxa un compromiso serio. Veremos cando se publiquen estes acordos, se son certos. Porque non nos fiamos do goberno galego. Mire, xa pasou cando Feijóo marchou en plena crise de Ucrania para Madrid e grazas ás axudas do goberno de Madrid para paliar os custes de subida de precios. Os da Xunta aínda non se publicaron hoxe os acordos. Voulle recordar que inmediatamente cunha axuda de Madrid que fixeron os socialistas, eu vou decir, na miña explotación pequena cobrei 8.000 euros en 3 meses. Vostede seguro que como gandeiro, unha explotación máis grande, cobrou 20.000. Da Xunta non recibiu un só duro. Eu non sei cales son as competencias do goberno galego. Si hasta no sector gandeiro e agrogandeiro non tratan de solucionar un problema que ven do 2023, donde temos a maior parte do vacún de España e concretamente na provincia de Lugo, e me ven a dicir vostede que traen os acordos firmados do venres e de hoxe. Mellorados, home, por favor, 286 euros de axuda hasta agora por un animal, vostede sabe o que costa eso. Agora fala de 1.600. Claro, eso é o que veñen cobrando, entre 950 e 4.000 euros en casa de morto por ataque de lobos. E vostede vennos con isto, con acordos do venres. Parece mentira que vostede sea gandeiro, lle toque este marrón e veña vostede aquí, a Diputación, a decir que fixeron un traballo ben feito. É un traballo totalmente neglixente. Podemos ter unha enfermedade moi gorda. Sabe o que costan as vacunacións? Vostede ten o que saber. Sabe o que vale un animal? Pois é que, de verdad, o marrón que lle tocou vir a decir que chegou a un acordo. Chegou a un acordo o venres ante unha presión social, non só dos sindicatos agrarios, dos gandeiros, a presión social, o ruído que lles caía encima. E, de verdad,
a verdad, podía explicarlo outro, pero que veña vostede a explicar e a mentir desta maneira que as axudas que a Xunta tiña feitas, as axudas están aí e ainda non saliron publicadas. Os acordos están en marcha pola presión social que agora mismo non a dan soportado porque a enfermedade esténdese. A ver se ven o inverno, mata os mosquitos e lle soluciona o problema como o das velutinas, que gracias aos invernos largos a ver se o mosquito morre, ou senón botarán a culpa a Madrid, como a sempre, porque a verdad non sei cal é a competencia da Xunta, e ningunha cousa, Moitas gracias. Moitas gracias, señor Arias. Segundo turno, don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, señor Santos, é verdad que lle tocou un papel complicado, pero, mire, cando falou dos datos da incidencia da enfermidade, vostede que é gandeiro e está en contacto cos veterinarios clínicos, sabe que non son datos reais, porque non hai un estudio feito, non se fixeron PCRs masivas e non se dá feito porque son unha enfermedade recén chegada e está superado, pero se fala con eles, sabe que desas estadísticas a incidencia é moi superior, pero moi superior. Eso, penso que non hai que ser un gran alarmista para dar por feito que das estadísticas que existen agora, a realidade, pois a incidencia é moi superior. Eso é así, cando chega unha enfermidade nova sempre pasa, porque non é fácil tampouco ter os datos reais agora, porque non se dan, ni siquiera é posible materialmente facer todas as PCRs que necesarias. Polo tanto, bueno, esos datos son, claro, e despois xa pasa a parte donde mente. Dice que foron a comunidade que mellor e mellor preparada e antes, home, dinlle os datos, 2023, non 2024, 2023. Extremadura, 7 millóns de euros. Asturias, 3 millóns de euros. Castela e León, 6 millóns de euros. E a comunidade galega, 196.000 euros. E agora pon 2,6. E di que é a que mellor fixo os deberes. E máis, se na propia anuncio da axuda están reconocendo que fixeron mal, ou onde vi unha axuda de subvencións que modifique a do ano anterior. Están reconocendo que era unha miseria. E é máis, dígolle que isto tampouco chega para cubrir os costes. Se 20 euros de gastos veterinarios por animal é o que lle vai costar a vostedes se lle entra a enfermidade, pois, amigo, que me transmitiron os gandeiros e os veterinarios é ben diferente. É ben diferente, claro. E despois, claro, a de 2023 era tan absurda, dixo o portavoz socialista, que se cha mata o lobo a vaca vale 1.900, pero se cha mataba esta enfermidade a vaca vale 300 euros. Home, que non era serio. E agora actuaron por a presión. E se non fale ca súa compañeira, a conselleira de Medio Rural, a ver o que lle transmitiron os gandeiros no Parlamento galego, porque non lle transmitiron que o estaban facendo ben, porque os mundos de Yupi o mellor son os seus, porque os gandeiros foron ali a protestar e a exixir que se actuara, e agora actúase cun acordo de mínimos, porque menos que isto, porque van aínda por debaixo de outras comunidades autónomas que teñen moitas menos cabezas de vacas que temos nós, e salen presumindo como se foran os primeiros da clase. Non, van ao remolque, e agora queren sacar un aprobado raspado na reválida, pero eso, con isto só non chega. Vamos seguir exixindo que se trate como hai que tratar os gandeiros da nosa comunidade, porque vostedes non o están a facer. Gracias. E se non chega a ser por a presión, seguirían con cero axudas. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno ahora, señor Santos. Gracias, presidente. Señor Arias, para vostede defender o sector agrogandeiro galego queda algo grande. Só hai que ver a intervención e o pouco que coñece a realidade desta enfermidade que estamos a sufrir. Pero, bueno, eso o propio tempo xa nos dará a razón. Todos saberán que vostede, como máximo defensor que se vende como o sector agrogandeiro, ao final de todo fume. Miren, señor Benegá, vostedes tamén chegan tarde con esta moción. Ainda que parte do que vostedes demandan xa está en tramitación, como acabo de decir na primeira intervención, voulle dicir, apoiaremos esta moción. E dado que este grupo sempre está e estará ao carón do sector primario. A problemática que está a ocasionar esta enfermidade na nosa explotación ocasiona grandes perdas aos nosos gandeiros e gandeiras e, por tanto, o noso apoio é e será incondicional. Este grupo, por responsabilidade e por compromiso
Coa sociedade lucense estaremos ao carón sempre dos problemas dos sectores produtivos que temos na nosa provincia. Por suposto, en esta ocasión, o noso maior respaldo é a nosa sensibilidade con os gandeiros e gandeiras. Señor Arias, oxalá o seu grupo provincial tomara nota e fose a metade sensible cos problemas e carencias que temos na provincia, cumprindo realmente co seu cometido e cos suas competencias. Iríalle moito mellor á provincia e, sobre todo, iríalle moito mellor aos veciños e veciñas de Lugo. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Santos. Señor Arias, segundo turno. Eu, de verdad, quedo-me sorprendido, señor Santos. Mire, nos mundos de Yupi vive vostede e quere engañar aos demais. Pero mire, venres 20 de setembro. Vamos falar do 20 de setembro, está aí. O 24, o 19 de setembro, a Xunta tiña unha previsión de axudas de 300, 400 euros por animal. E agora ven usted dicir que vai publicar hasta 1.600 euros por animal. De que ven presumir? De gestión. Unha enfermedade en Galicia que está do 2023. Nin previsión de fondos, nin previsión de vacunación, nin previsión de nada. E ven vostede aquí que eu non me fío a un acordo do 20 de setembro deste venres. E dice vostede que fixeron un traballo. Non ven a explicar a min. É o que hai, é o que hizo aquí. 200.000 euros tiña Galicia. Para isto, Castela e León, 3 millóns en Asturias, 6 millóns en Castela e León, é o que hai a 19 de setembro. E venme vostede cun acordo do día 20, fai 3 días, a presumir de gestión do sector agrogandeiro en Galicia. Pero como se explica isto? Son datos reales. Publicado non hai outra cosa, non veña vostede contando mentiras. Vostede só ven contar mentiras. É o que hai, porque é a realidade. O publicado, mire, iso é lle de ayer. É lle de ayer. A quen ven engañando? É ben dicir que fixo gestión a Xunta desde o 2023. E ben, eso é un acordo fruto da presión social dos gandeiros e de todo eso. A mí non me enseñe nada. A mí dígame que tiñan o jueves. Que tiñan o jueves. Tiñan o que tiñan. E non presuma de nada, porque isto, de verdad, a gestión da Xunta co sector agrogandeiro é penoso nesto e noutras cousas. Se hai que facer un baleirado dunha granxa, se non está coberto, vostede ven aquí cun acordo a enseñarnos a provincia de Lugo a un gran acordo de gestión feito antonte. Feito antonte. Hai 3 días. Levamos 2 anos que a enfermedade e a comunidade autónoma nos abandonou os gandeiros. Os que tivemos sorte de non ter esa incidencia, moi ben. E os outros, a ver se morre o inverno, a ver se mata todo e aforran cartos. Isto é como o de Sogama, o que contamina paga. Vai a lección que nos dan. Nen educación, as competencias de quen son? Un goberno que non asuma as competencias en ningunha materia, non sei como se denomina. É un goberno incompetente. Poden ustedes ter a maioría absoluta que queiran, a que queiran, non nos veñan a dar leccións de nada, gobernen, porque dentro de pouco neste país o paro vai ser cero, pero os postos de traballo cada vez van a menos por unha mala gestión. E o sector agrogandeiro ten poucas visións de futuro, con gobernantes como a vostedes. Moitas gracias. Gracias. Quietos, garde Navallas, hombre. Se acabou. Isto é como os combates. Don Efrén, turno de peche. Gracias, señor presidente. Ben, como decía ao principio, esta historia dunha victoria dos gandeiros e gandeiras das nosas comarcas e de Galiza, porque se enfrentaron a un goberno que estaba inoperante ante un grave problema, pero non sexan triunfalistas, señores do Partido Popular, porque, como lles decía na intervención, isto é unha solución de mínimos e veremos en que se traduce na letra pequena cando a publiquen, pero aínda agora están por debaixo, moi por debaixo das axudas que están a implementar outras comunidades con moitísimas menos vacas que ten a comunidade galega. Polo tanto, menos triunfalismo, traballar, porque é evidente que improvisaron, porque tuveron que modificar, incluso enmendar a plana das do ano 2023 e reaccionaron única exclusivamente por a presión que fixeron os gandeiros e as gandeiras. Pois moitas gracias. Rematado o debate, sometemos a votación.
Votamos. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai votos en contra ni abstencións, queda aprobada por unanimidade dos presentes. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 9, que é unha moción do Grupo Popular para o reparto con criterios igualitarios dos fondos procedentes da liquidación definitiva da participación das entidades locais nos tributos do Estado do ano 22. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do ilustrísimo señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señores diputados dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial Popular, do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. E para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Fai preto dun ano, cando comenzamos este mandato, empezamos cunha palabra, xusto diante desas portas, e a palabra era igualdade. Igualdade era o que lle reclamábamos a esta Diputación para o trato cos veciños da provincia de Lugo. Máis dun ano despois, seguimos con esta idea e seguiremos ata o final. Por iso, ambas mocións teñen ese denominador común, as que traemos hoxe este pleno, igualdade. Igualdade para os lucenses dentro da provincia e fora da provincia tamén. Igualdade é algo moi escaso e moi necesario nesta Deputación, sobre todo nesta provincia. Seguramente é unha das prioridades que deberían ter desde este equipo de goberno, desde esta administración, porque é xusto o que se está fallando como goberno provincial. Igualdade de trato entre os 67 municipios, igualdade de trato para os centos de miles de lucenses, con independencia do municipio de residencia, igualdade de oportunidades para o presente e para o futuro de quenes queremos seguir apostando por manter o noso proxecto de vida nesta provincia. E con esta palabra, igualdade, resumo perfectamente o que hoxe ven a pedir este grupo provincial a este pleno. Hoxe o presidente e os seus compañeiros diputados de goberno do PSOE e do BNG teñen ante si unha oportunidade de ouro para demostrar se apostan polo trato igualitario da provincia ou se preferen seguir aplicando un sistema sectario. Vostedes saben moito mellor que a min que o 9 de agosto deste ano, hai unhas semanas, entrou na Diputación un ingreso de 19.634.185 euros cuns céntimos procedentes da revisión da liquidación da participación dos tributos do Estado no ano 2022. O montante total desta revisión ascende a preto de 22 millóns de euros, 21,8 millóns de euros. Estes fondos proceden, como ben saben, dos cartos que os lucenses xa pagamos durante ese ano polo tabaco, a gasolina, o IRPF, o imposto de actividades económicas e moitos outros impostos de ámbito nacional que se traspasan ao Estado, á Diputación. Unha vez recalculado, comprobouse que se pagaran máis impostos dos previstos e os lucenses recibimos, a través da Diputación, un ingreso extraordinario de máis de 20 millóns de euros. Non imos a dicir que nos tocou a lotería, pero o certo é que, porque estes cartos eran nosos, ou pagados por nós, pero sí que é certo que unha paga extra, e como en todos os fogares, ou en calquera situación, esa paga extra pódese destinar a cousas extraordinarias para as cales non había previsión ou non se poderían asumir se non se ten ese ingreso extra. E aquí hai dous déficits moi grandes nesta institución, ocasionados precisamente por esas políticas partidistas de PSOE e BNG. E son dúas competencias directas, ademais. A primeira é a rede de estradas da Deputación Provincial de Lugo. En Lugo, como ben saben, hai 67 municipios. E hai tres tipos ou tres categorías de estradas provinciais. A primeira categoría é circuito de Fórmula 1. Eso só a ten un municipio dos 67. Non fai falta que diga cal é. O seguinte tipo de estrada é en situación deficiente. Mais ou menos o resto dos concellos, especialmente os que son afines ou teñen unha certa afinidade co presidente. E o seguinte son estradas peligrosas, que aí hai prácticamente a metade de provincia que coñece perfectamente ese sistema.
Non fai falta irse moi lonxe. Outro día todos os compañeiros íbamos hacia o Corgo, pola carretera da Fervenza, a que une Lugo, Corgo, Páramo, como ben saben, e ali podemos ver casi 3 tipos tamén de carreteras. Un pavimento bon, en aglomerado en quente, un que está bastante deteriorado e outros trozos nos que con sorte podes pasar por eles chegando ao final cas 4 rodas. Esta é a realidade das estradas provinciais. O que propoñemos é que o 50% deses cartos, deses casi 22 millóns de euros, se destinen ao mellora desta rede de estradas, é dicir, duplicar o que destinan cada ano á rede de estradas ou ao mantemento de estradas na partida 45-30. E outro 50% dos cartos, o que propoñemos é incrementar o plan de deputación, que dos xeitos que utilizan para cooperar cos concellos ou para destinar fondos aos concellos probablemente é o máis xusto. Non é infalible, pero é o máis xusto dos que aplican. E creemos que tamén se podería apostar por ampliar eses créditos. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten agora a palabra polo Grupo Socialista don Pablo Rivera. Bueno, pois eu voulle argumentar, señora Meijide, a súa proposta interesante cun conto que me contaba meu avó, que bueno, pois aplica moito isto a moción que acaba de presentar vostede, que me axuda a comprendela en profundidade, que seguro que a xente que non sabe de que vai a vai entender mellor. O conto que me contaba era que ali unha veciña de Láncara, que aparte de xente acolledora e humanitaria, somos tamén grandes defensores dos animais, atopou un raposo noviño malferido e decidiu crialo. Pero claro, a cabra tiro monte, neste caso, o raposo miraba pas galiñas e aballábase todo, non? E que pasou? Claro, cada vez que se baballaba, a veciña dábase conta e reprendía no zorro, no raposo. E claro, pois, sigo dicindo que o raposo un día tiña fame e dixo, son moi listos, e dixo, pois eu, claro, non podo porque me pegan unha labazada cada vez que me achego as miñas galiñas. Entonces, o que se lle ocurriu foi ir ao galiñeiro do outro veciño, a por as galiñas, con tan mala sorte que o cazaron. Cazaron o raposo e dixeronlle, pero ti que fas aí? E o raposo, en lugar de decir que estaba roubando, dixo, non, a min só me dixeron e só me educaron que eu non podía coller as galiñas do meu galiñeiro. Non sei se o entendeu, pero basicamente iso é o que fai o Partido Popular. Non só reparte entre os seus as súas galiñas, senón que ademais lle impide, quere que os demais repartamos as galiñas como quere o Partido Popular. Entonces, eso non pode ser así, porque nós temos que establecer algún criterio de reequilibrio territorial ante as barbaridades de repartos arbitrarios e digitais que fai o Partido Popular. Simplemente eso. Fala vostede de igualdade, pois eu, sinceramente, yo digo con todo o corazón, creo que un neno de Alfoz, de Láncara, de Antas de Ulla ou do Incio non ten a mesma igualdade de oportunidades que un neno que sea de Lugo, de Sarria ou de algún concello que sea cabeceira de comarca. Porque a Xunta non está seguindo esos criterios de igualdade que vostede está dicindo. Igual que creo que calquera persoa non está igual de atendida nun centro médico de calquera concello pequeno que na gran cidade. Eso sabemos. Entonces non fale de igualdade. Fale vostede dun plan de igualdade cando os veciños de Láncara, vou falar dos meus veciños, pagamos un cano da auga para arreglarlle o abastecemento a Castro de Rei, por exemplo. Pois a min iso moléstame. E iso que é igualitario. No, o que sería igualitario que ca recaudación total que se fixera co cano da auga, Augas de Galicia fixera un reparto proporcional, igual co que está pedindo vostede, igual co que se leva facendo aquí, porque se hai algunha diputación que foi pioneira en facer un plan de diputación, o antigo plan único, foi esta diputación. Se hai unha diputación que destina o 20% dos seus fondos a un reparto obxectivo, con criterios obxectivos, totalmente tasados, que se pode facer. E o 100% dos seus fondos son absolutamente transparentes, e que parece que aquí lles escondemos a documentación. Teñen a súa disposición. Outra cosa é que non sepan interpretala, que xa empezo a ter serias dudas de que empecen a interpretala. Fala vostede de igualdade, pero se os veciños de Láncara lle pagamos cos nosos impostos a traída de auga noutros concellos gobernados por o Partido Popular.
Esa igualdade que nos ven dicindo. Venos a dicir a nós como temos que gobernar a nosa casa, como temos que gobernar a nosa casa, as nosas carreteras, o noso plan... Non, se xa sabemos como facelo, xa sei que non lles gusta como estamos a facer, e veñen aquí para tratar de provocar. Falan vostedes de orzamento récord na Xunta de Galicia, claro que son orzamento récord, pero sabe canto dedican o reparto proporcional a concellos? 1,1 millóns de euros. Eu vexo os alcaldes do Partido Popular, outro día dábame así un pouco de rabia, digo, pero non se entendo, porque esta xentiña non se revolve nas tripas cando lle pasan de pagar 65 ou 68 euros por tonelada a 118, claro que entendo, xa lle compensan por outro lado, claro, así tamén dormiría eu tranquilo, señora Meijide. Se revisamos os convenios que a Xunta de Galicia dos concellos que están aí, que máis lle dá pagar 118 euros tonelada en Sogama que pagar 65? Xa lle compensaremos, pero a mí non me compensan. Entón están xenerando unha desigualdade. Pode decirme que algo máis xusto que o plan da Diputación non hai moito máis que decir, porque vostedes provocan, veñen aquí con estas propostas vacías, valeiras, claro, despois isto tiñase que traducir nos orzamentos, falan de carreteras, non se preocupe, que igual que cando inauguramos o fogar de Santa María, igual que cando abramos Becerreá, xa o avisaremos, pero é que non sabe cal é o seu papel como líder da oposición nesta institución. Moitas gracias. Moitas gracias. Polo BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, isto é un pouco reiterativo. Cada vez que creen que hai un ingreso ou hai realmente na Diputación, veñen aquí a facer propostas como si gobernaran e a falarnos de igualdade, que a min é o que máis me chama un pouco a atención. Falarnos de igualdade e a presumir do plan de Diputación como si fora da súa factura. O plan de Diputación fixo a Diputación de Lugo a pesar do Partido Popular e, de feito, as últimas que se incorporaron foron as gobernadas polo Partido Popular e porque xa era casi inasumible seguir defendendo outro modelo. Pero despois dixo o señor Rivera, a Xunta de Galicia reparte, non é que reparta de forma sectaria, é que é escandalosa. Hubo plans que sacou que de 200 concellos só hubo un non gobernado por o Partido Popular. E despois, claro, se vamos a igualdade, o mellor ahora está de moda, pero o mellor igualdade é que a irmá de Feijóo se leve 1133 contratos. Esa é a igualdade da que nos está falando. Que para contratar con a Xunta de Galicia xa que ser familiar do presidente ou do expresidente. Esa igualdade que nos quere vir aquí a dar unha moralina barata ao Partido Popular. Esa igualdade que é? Porque aí, mire, tamén xa que fala da provincia de Lugo, aí tamén hai moitas empresas de Lugo que se podían haber presentado esos contratos que deu a dedo a familiares. Xa nin siquiera achegados, porque xa chega un momento que nos sacamos as caretas e nos dá igual, porque isto xa é como na mafia, para que nos vamos a esconder? Se lle podo dar a miña irmá 1133 contratos, para que o vou sacar en aberto e poda entrar algunha empresa de Lugo, por exemplo. Claro, e veñan aquí falando de igualdade, con un plan de Diputación que é exemplar, Vostede dixo que era millorable, home, será, pero son criterios obxectivos. E creo que todos os concellos, mire, dende que hai, todos os concellos están moito máis contentos, incluso os gobernados por vostedes. Ademais, saben que se gobernaran vostedes, algún saldría moito peor que co noso goberno. E veñen aquí, ademais, claro, traballando sempre pouco, porque vostedes viron o ingreso, restaron o que hai que poñer para a Seguridade Social e xa dicen 19. Bueno, a realidade non van ser 19 millóns de euros, senón que vai ser outra cifra, porque hai que ver o que realmente vai ser finalmente disponible, pero rondará os 17 millóns de euros. Pero xa non se preocupan, porque vostedes ser serios e ir ao detalle dalles igual. Só queren aquí, a falar da igualdade, pero xa lles digo, con a que teñen encima que a Comisión de Investigación esa igualdade e cos repartos de fondos que fai a Xunta de Galiza, pois esa igualdade, mire, pois a veces sí que hai que compensar a desfeita da Xunta de Galicia, igual que a maiores deso, de onde se van pagar as residencias que temos que facer porque vostedes non as fan, ou de onde vamos invertir nos nosos edificios, pois tamén de todos os ingresos que ten a Diputación. E estas moralinas que traen sempre da igualdade deberías caerlles a cara de vergonza. Moitas gracias,
Señora Mejide, segundo turno. A verdad é que responder ao señor Castro é que non sei nin o que responder, a verdade. Por lo menos o señor Rivera é entretido de escoitar e aporta algo. O señor Tomé tamén a veces é duro de escoitar, pero tamén aporta algo. Pero que vostede lea as mocións, lea o que trao a conta xeral, leo algo de que veo este pleno. Ai, Dios mío, señor Castro, mire, decía, creen que hai un ingreso? Non o creemos, é que hai o ingreso, é que o ingreso xa está en contas. Igual vostede mellor non o sabe porque non o leu, pero o ingreso está, o ingreso está. Non creemos que hai un ingreso, é que o hai. E dice aquí, veñen aquí a facer propostas. Oigan, pero é que este é o sitio de facer propostas. Pero vostede en que mundo vive? Pero logo que quere que viñamos aquí a aplaudir, a dicirlle que é guapo, ou a que nos gustan as súas gafas, pero vostede a que cree que vimos aquí? Máis que a facer propostas. Pero cal cree que é a labor da oposición? Ríse o presidente da Diputación e é normal, porque ele é consciente de que esa é a nosa labor, de que temos que facer propostas. E a veces temos que polemizar, e a veces temos que rivalizar, e a veces temos que discutir. Pero, home, ver que un vicepresidente da Diputación cuestione o grupo da oposición que vimos a facer propostas, pero vostede de que vai? Pero vostede que se cree que está noutro réxime deses que aplauden cando salen por ali os seus compañeros do bloque. Pero vostede en que mundo vive? Bueno, en fin, non perdo máis tempo con vostede. Señor Rivera, oiga, a verdade é que me gustou o refrán, a verdade é que aprende un montón cando vai a Láncar, é unha pena que non vaya máis, porque a verdade é que sí que é certo que era interesante, porque claro, eso de que repartir os cartos dos demais, evidentemente, levan todo o pleno vostede repartindo os cartos da Xunta, é unha pena que non se apliquen o Consello, pero bueno, vamos a falar aquí de cousas serias. Igualdade, claro que a seguimos defendendo. Igualdade como a que aplicamos, evidentemente, co canon da auga. Saben quen son beneficiarios do canon da auga? Pois algunha delas terá sentada ao lado, outro teno detrás, e outros teñenos tamén en Viveiro. Sin ir máis longe. Ese uso sectario que vostede dicen que fan. Dos medios da Xunta tamén ten a súa dereita, a miña esquerda según o vexo desde aquí, tamén quen se beneficia precisamente dos medios da Xunta. Miren o setarismo que temos. Preguntan antes de o setarismo que temos dende a Xunta de Galicia. Igualdade é o que pedimos aquí, porque todos os veciños da provincia de Lugo vamos polas estradas provinciais da Diputación e o que queremos é circular con criterios de igualdade, sin que sexa peligroso ir por un municipio e sen que ir a outro sexa ir a un circuito de Fórmula 1. Queremos igualdade. E o que propoñemos é precisamente apostar por incrementar os fondos para o reparto de cooperación cos concellos co modelo que vostedes presumen, co Plan Diputación. Incrementemos un 50% esos fondos, e que temos os cartos e as posibilidades. Demostren que queren cooperar cos concellos. O contrario será que queren seguir que esa política sectaria que a que aplican a diario. Pero dígolle que, polo menos, vostede é máis entretido de escutar. Moitas gracias, señor Rivera. Pode usted confrontar co señor Mejide. Moitas grazas, non era a miña intención, pero xa que se pon así, vou confrontar un pouco. A ver, unha proposta seria, señora Mejide, sería que vostede trouxera aquí ao pleno, por exemplo, dicindo que se repartiran ou se incrementara a partir do plan único e ao mesmo tempo no seguinte renglón seguido, vostede dixera que a Xunta de Galicia repartira os 1.000 millóns de euros que recibiu extraordinariamente tamén de maneira proporcional para todos os concellos da Comunidade Autónoma de Galicia. Eso sí que sería unha proposta seria. Pero a min, cando de parte, pois non me vale, porque, a ver, eu entendo o esforzo que lle pon en darlle a volta a tortilla e valoro, porque non é fácil estas cousas facer como fai vostede. Despois, claro, pasa que estamos mentindo, porque a veces mentir é tan fácil como non decir toda a verdade. Entón, parece que a Xunta de Galicia non recibe ingresos do Estado, e logo as transferencias do Estado, a donde lle veñen a Xunta de Galicia, os fondos Next Generation. Falaba vostede de Burela. Home, Burela, fanlle unha actuación, levaban 15 anos esperando, leva amortizada, dáballe pa 2 edares, co que leva amortizado o Concello de Burela. E fosse igual, 20 anos. Pero vamos a ver, o sea, ainda vamos ter que dar as gracias. Eso ben o levan pagado os veciños de Burela, ben o levan pagado os veciños de Foz. E claro, non ven aquí porque realmente non son 21 millóns, son 17. E a min gustaríame pois que fixera ese esforzo de decirlle aos seus compañeros na Xunta de Galicia que esos ingresos extraordinarios que reciben vía transferencias do Estado, pois que os repartan cos concellos. Eu seguro que se fai eso,
Eu hasta lle voto a favor a moción, eu invito a ir a Láncara e os lancareses serán felices ca súa visita, estou seguro. Pero non o vai facer, non o vai facer. Non o vai facer porque lles vai no ADN. Vailles no ADN, señora Meijide. E non yo digo por mal, digo porque isto é unha realidade. Hai 1.000 millóns ou máis incluso, porque non teño a cifra exacta, non me gusta dar cifras inexactas, pero creo que son máis, que van a entrar directamente do ingreso de Estado e que non los vamos a ver. E despois eu remato cunha cousa que sei que non ten que ver moito con esta moción, pero eu digo de verdad, dende o cariño e dende o respeto, eu creo que ten que soltar do seu discurso ese tema dos carnés, demais. Deben pensar que na Xunta de Galicia e logo os xefes territoriais que teñen carné do PSOE eran postos políticos, pero cando non eran, é que eu de verdad alucino. Eu vou á Xunta de Delegación de Lugo, xa non lle falo de outros niveis. Deben entrar co carné do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista aquí, como dicía o seu Balseiro. Si non, ten vostede que decir, cale, señor de Friol, que aquí cambiamos los cromos, e xa sabe a que me refiero. Entonces, eu creo que ese debate deben omitilo, porque despois algún día van ser remitir. E vai me falar o alcalde de Friol, madre mía, só faltaba que estuvera o de Begonte detrás, entonces ya arreglado. Entonces, pero deben pensar que me chupo o dedo, pero por favor. Entonces, o saquen do discurso e deixen de falar destas cousas, póñanse serios e xa nos encargaremos nós de repartir igualitariamente os fondos. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Efrén. Ben, mire, señora Meijide, vou dicir unha cousa. Xa, no tempo que levo nesta institución, no seu posto xa pasaron varias persoas, como o voceiro do Partido Popular, se ve que é un posto que baila bastante, pero vou dicir unha cousa, e con cariño, pero é o que menos capacidade comprensora ten de todos os que pasaron mentres estuve eu, porque si ves as miñas palabras sempre que falo. É unha cousa que pode mellorar, o mellor é que non presta atención, pero é o que menos capacidade comprensora ten, porque, mire, dixo que eu decía que non iba a haber eses ingresos. Eu dixen que vostedes facían este tipo de propostas cada vez que querían ou que efectivamente sabía. E hai unha parte que é mentira, que xa lle dixen, porque sí que leín a súa moción, pero non é correcta, porque xa lle dixen que non vai haber disponibles 19 millóns de euros, non vai ser esa cuantía. Vostedes poñen aí, fixeron a conta sencilla, pero gestionar é moito máis complexo e vai ser menos. Por iso lle digo que sí que as leo. Pasa que vostede a veces as explicacións non as colle a primeira. E despois tampouco lle dixen que non poderán facer propostas. É o que lles dixen, é que sempre facían propostas vacías, porque sempre veñen ca mesma moción e ca mesma bandeira de igualdade que xa lle digo, claro, que me explica a igualdade o Partido Popular con o reparto que fai de fondos, que lle entrou en detalle o señor Rivera, e co reparto que fai das concesións ás familias do presidente. Esa é a igualdade que quere impoñer. Iso é o que quere que apliquemos desde aquí, que en vez de que os contratos facelos públicos cos demos a dedos a familiares nosos. Esa é da igualdade que nos ven o Partido Popular a decir. Mire, esta Diputación traballa por todos os veciños e veciñas da provincia, con o plan de Deputación, que é un exemplo, vostede di que é millorable, pero aínda falta que fagan propostas para milloralo, porque a verdade que son criterios bastante xustos. Ben, ahora dicindo así que é millorable, pero tampouco vimos aquí unha proposta seria, claro. Non decir que, como os concellos nosos son estos, pois vamos cambiar un criterio a ver se nos salen as contas. Non, facer unha proposta seria sobre eso. E non o fai. E evidentemente poden facer propostas e é o seu labor, pero o que lle digo é que fagan propostas serias e non veñan sempre ca mesma e despois disfrazados de querer ter unha igualdade, porque a súa igualdade é donde gobernemos nós para los nuestros e donde gobernen os outros criterios equitativos. Eso é a receta do Partido Popular, porque así os meus ganan por todos os lados. Home, tontos tampouco non somos, polo tanto, esas leccións é o que lle digo, que non veñan con propostas valeiras, disfrazadas de falsa igualdade. Remoto. Pues moitas gracias. Turno de peche, señora Meijide. Bueno, eu creo que unha proposta seria é decir que dos 19.634.185,52 euros que se ingresaron o 9 de agosto de forma extraordinaria na Deputación Provincial de Lugo, o 50% se destine ao Plan Único de xeito igualitario
para os 67 concellos e para o mantemento das estradas dos 67 concellos, hombre, máis seria, máis concreta e máis sinxela de aplicar e máis fácil de aplicar que esa, pois a verdade é que non se me ocurren moitas outras, pero bueno, siga dicindo o que queira, que non me preocupa moito. Señor Rivera, digo yo mismo, seriedade, rigor e cousas moi concretas. E se vostede lle quere pedir cousas ao Xunta de Galicia, oiga, pois vai ao Parlamento galego, que xa o intentaron algún compañeira súa que estaba nesa bancada, fale con Besteiro para a próxima, ou non sei, faga o que teña que facer, porque parece que ten un complexo de autonomista importante, hasta quería nomear as direccións territoriais, hasta lle molesta que os postos de dirección territorial sexan nomeados polo goberno da Xunta de Galicia, pero logo que quere nombralos vostede. Gracias. Moitas gracias. Solo unha aclaración que vexo que non teñen ben as cifras. Perdón. Non teñen ben as cifras, solo para a información. É certo que no reparto que se propón a Diputación de Lugo non son 19 millóns, son 21. Pero, dous deses millóns, en números redondos, xa van directos á Xunta de Galicia porque eran por transferencias do San José e o San Rafael. Tanto, eso non nos ole a Diputación de Lugo. E, se recordaran todos vostedes, que teñen boa memoria, pero non se acordarán, no presuposto desta casa xa está previsto un torno a 2 millóns de euros de liquidación. Por lo tanto, eses xa non contan, porque xa estaban. Así que a diferencia son 17. Digo para que teñan o dato, non son nin 21, nin 19, son 17 millóns de euros, porque en números redondos podían estar disponibles para outras actuacións. Ben, dito eso, e aclarado as cantidades, solo con ánimo de aclarar, sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular sobre o reparto igualitario de fondos de liquidación do ano 22. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, produce un empate, temos que repetir a votación. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 12, abstencións non hai, queda rexeitada por voto de calidad. Pasamos ao punto número 10, que tamén é outra moción do Grupo Provincial Popular, para reclamar ao Goberno de España servicios ferroviarios de calidade para a provincia de Lugo. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa excepción do ilustrísimo señor presidente, don José Tomé Roca, e dos señores e señoras diputados, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Jajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer esta iniciativa tamén ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias de novo, presidente. Agradecendo ademais esa puntualización que fixo, que evidentemente era acorde á realidade. Simplemente falábamos do último ingreso que se recibirá. Reitero, como empecé, a outra moción. Igualdade. Antes falábamos de igualdade en clave provincial dende esta Deputación e agora falamos de igualdade como provincia con respecto ao resto de provincias e, sobre todo, con respecto ao Estado, con respecto ao Goberno do Estado. Seguimos e seguiremos reivindicando, como digo, esa igualdade. Reivindicaremos que os nosos veciños teñan os mesmos dereitos que os de calquera outra provincia do redor ou de calquera outra provincia de España, que os nosos autónomos, que as nosas empresas teñan o mesmo dereito á competitividade que calquera provincia limítrofe coa nosa. Non vamos a entrar agora a polemizar, evidentemente, co estado das carreteras do Estado, coas autovías ou co transporte aéreo, pero vámonos a centrar nun medio de transporte e decir as verdades e as necesidades do ferrocarril da nosa provincia. A realidade é que somos a provincia máis aislada con moita diferencia. Isto non é algo cuestionable. Durante estes anos quitáronsenos servicios ferroviarios, comunicacións con Cataluña, co País Vasco, frecuencias con Madrid, como ben saben. Recientemente ata nos suprimiron unha das conexións co AVE de Ourense. Mes a mes, a retirada de horarios e conexións pois fainos que cada vez estemos máis illados.
Aquí hai dúas varas de medir dentro do goberno de Sánchez. Vou non decir de forma máis gráfica. Por exemplo, para Sánchez non é o mesmo un veciño de Ribadeo que un veciño de Castropol, que, como ben saben, está a apenas uns metros. Xa que os veciños de Ribadeo pagan o servicio do FEBE e os de Castropol non. Por tanto, xa é a primeira proba máis evidente de que non é a mesma vara de medir. E dentro desa vara de medir, evidentemente, é cómplice o BNG, que é o que está apoiando o Sánchez no goberno, e ten o triste honor de provocar, xunto con Sánchez, que sexamos a única provincia de Galicia e do entorno que quedamos excluídos da alta velocidade. É unha realidade. Lugo non vai ter alta velocidade co goberno do Sánchez nin cos seus socios de BNG, porque, aínda que me dirán que se están facendo melloras, e é verdade que se están facendo melloras na vía, estas melloras non se van a traducir en ter alta velocidade. Porque, miren, para que se considere alta velocidade en España, ten que ter velocidades punta superiores aos 250 km por hora e medias en torno aos 200. A vía, unha vez terminadas as obras, vai a ter velocidades punta de 160 km por hora, non o digo eu, que o di o estudio que teño aquí, precisamente da clúster de función logística de Galicia, e velocidades medias de 75 km por hora. Isto quere decir que pasarán de 63, que é a media actual, a 75, co cual hai un incremento, pero non o suficiente para chegar aos 200, que se considera alta velocidade. Por ser máis gráfico, un scooter de 50 pode facer unha media similar o tren que vai a conectar Lugo con Ourense, máis ou menos, para que nos fagamos unha idea. Moi por debaixo, como digo, da alta velocidade. Acórdanse, o 8 de maio de 2018, na subdelegación de goberno, algúns dos que estamos hoxe aquí sentados, fomos á presentación deste proxecto de Adif. Recordarán que era a línea de alta velocidade Ourense-Lugo, que se presentou en maio de 2018 nesta subdelegación. Ali anunciáronse para unha liña de 117 km Ourense-Lugo, 73 pontes, 8 túneles, 94 desmontes, 56 terraplenes, 3 variantes, Peares, Canábal e Rubián, electrificación e renovación das vías. Unha inversión total que oscilaba entre os 1.189,33 millóns e 1.674,33 millóns en función da opción escollida nesas variantes. Como ben saben, había dúas alternativas en cada unha das dúas variantes. Por tanto, presentouse nesta subdelegación un proxecto cun plazos, cun orzamento e cunha planificación. Pero chegou o 1 de xuño de 2018 e os señores do BNG, xunto cos señores do Partido Socialista e algúns máis, fixeron unha moción de censura e o paso seguinte foi que meses despois Lugo quedou sin alta velocidade porque se eliminaron do proxecto as variantes necesarias, como digo, para ter alta velocidade, porque senón non se pode ter, porque é físicamente imposible. A día de hoxe, cando en algún momento rematen as obras, simplemente teremos un tercio do investimento previsto ou un tercio das actuacións previstas, porque o que se está actuando é sobre a electrificación e a modernización da vía sin actuar no trazado que permita incrementar a velocidade de paso. Por tanto, reitero, creo que esta Deputación, ou creemos que esta Deputación debería pronunciarse e ser exixente coa alta velocidade, porque seremos a única provincia de Galicia e o seu entorno que quedemos fora do AVE en España. Moitas gracias, señora Mejide. Señor Efrén Castro. Gracias, señor presidente. Ben, señora Mejide, nalgúnas cuestións que se propón nesta moción estamos de acordo. O BNG leva defendendo un tren digno para o noso país e para a nosa provincia dende sempre. O que pasa que a veces a vostedes olvídanselle cousas un pouco importantes, como que pasou co tren galego e co tren lucense durante os 8 anos de ministra da señora Ana Pastor, ou porque nunca o goberno da Xunta de Galiza pediu competencias para ter unhas cercanías dignos como teñen pois o País Vasco ou ten Cataluña, porque eso son cousas que podía haber feito o Partido Popular. Claro, e falanos de proxectos. Eu xa sei que durante a época da Ana Pastor, proxectos hubo moito, ora inversións, porque claro, ora pareceránlle pírricos o que se está facendo cos acordos do BNG, e a nós tamén nos parecen de mínimos, pero mire, electrificar a vía Lugo-Ourense non é que se teña que facer no ano 2024, que as vías electrificadas tiñan que haber estado cando vostedes gobernaban tamén, e non había nada deso. Entonces, claro,
nos podemos estar de acordo no fondo desta moción, pero ese triunfalismo e este vestirse dos superdefensores das inversións no tren lucense, home, cando gobernaron non se viron. E co que poden facer desde a Xunta de Galicia tampouco se viu. Si hasta chegaron a decir que se non o facía o goberno central que o pagaba a Xunta de Galicia. Eso dixeron en campaña. Dixeron que se o AVE non chegaba a Lugo que o pagaba a Xunta. Fíjese o que chegaron a decir. Claro, entonces despois fala do malo que foron os acordos. Oye, vostedes piden aquí que se estudie a conexión entre Lugo e Santiago de Compostela. Bueno, estáse facendo por primeira vez, estáse a licitar o acordo desa variante, porque foi unha exigencia nos acordos do Bloque Nacionalista Galego. Non sei que traballamos porque se cheguen eses acordos. E estamos completamente de acordo en moitas cousas das que se piden aquí, porque fan falta moitas inversións, entre outras cousas, porque vostedes, cando gobernaron, tampouco fixeron. Non íamos enmendar a plana aquí ao goberno de Sánchez, pero vostedes é que teñen a folla de servicios moi difícil de defender. Claro, poñen ao ministro actual que o reprobemos como peor. Home, de momento o peor non pode ser. Peor é unha que pasou 8 anos e non fixo nada. Veremos cando leve tempo a ver se vai ser o peor ou vai ser o mellor. Ojalá para os lucenses non este moi por encima do que fixo Ana Pastor. Pero, bueno, xa lles digo que a nos o que nos choca máis que o fondo no que podemos compartir algunhas cousas, chocanos ese disfraz que se quere poñer o Partido Popular, porque cando goberna, cero. Proxectos, sí, proxectos hubo muchísimos. Si leva habendo alta velocidade a Galiza, leva habendo desde que son eu neno, pero somos sempre os últimos, e cando gobernan vostedes, igual. Por lo tanto, claro, nos ponnos aquí nunha postura difícil. Fixémoslles unha enmenda, porque xa digo que máis alá das obrigas do Estado, que estamos de acordo, tamén a Xunta de Galiza pode reclamar as competencias e dotarnos dunhas cercanías dignos, que, ademais, é o que máis afectaría a moitas empresas e a moitos traballadores e traballadoras galegas traballar nas cercanías galegos. Por lo tanto, presentamos esa enmenda para tratar de chegar a un acordo e somos críticos na defensa por o que pasou cando gobernou o Partido Popular no Estado Central. Pues moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, pois, moi ben, isto pareceme, cada vez que vexo estas mocións pareceme o día da marmota, e vénseme a cabeza Andrés do Barro, porque escoitar falar o Partido Popular do tren, pareceme esa canción, que é unha canción preciosa, pero viña en tren de vapor. E se hai uns responsables dos retrasos ferroviarios na provincia de Lugo, eu creo que é algo evidente, algo que se pode demostrar. Fala vostede de variantes suprimidas, pois mire, teño aquí un titular da Voz de Galicia que di claramente: así surdió el plan para amputar una vía a la línea de alta velocidad de Galicia. Está aquí, debían ter un mal día. Las rebajas técnicas llegaron con Ana Pastor. Pero eso quedou todo feito do ministro Pepe Blanco, e vostedes tiraron con todo. Entón eu digo que moitas veces minten nos seus argumentos. Fala de igualdade, que non somos iguales co resto de veciños da provincia. Bueno, pois non, claro, iguales que non somos. Igual é o novio de Ayuso, cando Feijóo lle comprou as mascarillas, ou non se acorda deso. Eso é igualdade, pero pos de sempre. Decía vostede nunha intervención anterior que por moito que se repita unha mentira non se converte en verdade. Efectivamente, claro que non se converte en verdade. Entón, ao final aquí buscaban algo para facerse a fotiño, saliron todos moi guapos, poñan casco para a próxima vez, porque eso están obras, xa yo dixen máis veces, e chalecos, non vai a ser que veña un tren desos de obra e os leve por diante. Claro, é que acceden así as obras sin máis. Eu non sei se vostede viu o túnel do Oural. Eu estuve dentro, aquilo é impresionante. 50 millóns de euros. Eu non sei, o mellor xa o fixeron vostedes tamén. Non sei, o mellor estaba tapado, só había que... É que non sei a quen queren engañar. Eu a min, desde logo, non. Eu vou facer todo o posible por desenmascarar cada unha das cousas que digan. Isto é unha estrategia que vostedes estén reclamando aquí servicios ferroviarios. Eu creo que se equivocaron no título da moción. Tiña que ser
moción do Partido Popular para reclamar servizos ferroviarios de calidad do Goberno de España, sempre cando este Goberno non sea do Partido Popular. Así sí, así o mellor tamén lle votaba a favor, porque eso é decir a verdade. Vostedes, mentres están gobernando en Madrid, calan. Mentres están gobernando en Santiago, calan. Que reconozco que a veces non lles vai mal, pero estou convencido que tarde ou temprano os galegos, os lucenses xa os poñen no seu sitio, se van dar conta do que están a facer. Vostedes son os pais políticos dos retrasos ferroviarios en Galicia, son os arquitectos políticos do retraso. Recórdolle unha cousa que deben de ter clarísima, é algo evidente, o sea, algo que podo demostrar. O Tribunal de Contas culpabilizou directamente dos atrasos nas obras do AVE a señora Ana Pastor, que era galega. Veu a boda de Joaquín García Díez. O sea que recibiñan todos en amor e compañía. Pero daquelas, cando un era congresista, a outra era ministra, a outra era presidente do goberno, que creo que tamén veu, pois dáballes igual. Viñan en coche e non pasaba nada. E non pasaba nada. Eso é o Partido Popular, el de la doble moral. El de cuando me interesa alguna cosa e cuando non digo la outra. Eso, eu desde logo non me vou a quedar calado. Porque si algún partido saboteou a alta velocidade este país, esta provincia, foi o Partido Popular. Claro, sei que lles molesta, chega Pedro Sánchez e de repente 550 millones, porque eso está aí no Boletín Oficial do Estado, eu falolle con datos, non con cositas aí mentiras que despois sacas na prensa. Hai xente que lle fai caso, sí, hai xente que lle fai caso, pero bueno, vamos a intentar convencerlos deste goberno do contrario. Saca aí que Pedro Sánchez é malísimo, se rompe España, sempre dice o mesmo. Pero eu non lle vexo España tan rota, non vexo a Lugo tan mal, eu vexo obras por aí, seguro que a donde foron vostedes a sacarse a foto, estaban facendo obras, 550 millóns para a modernización da liña Ourense a Monforte. Para que non o sepan, hai que modernizala, porque co Partido Popular íbamos a vapor, e claro, se non está o tendido eléctrico, pois evidentemente un tren de alta velocidade, ainda que vostede diga que non, dice que vai unha scooter a mesma velocidade co tren, pois será desas que trucan vostedes, pero a scooter non vai a esa velocidade, non diga tonterías. É dicir, o tren irá como poida ir, ten que ter, vostede enxeñeiro sabrá perfectamente que a orografía permite o que permite. E despois, claro, que vostedes me veñan dicindo aquí que non se fixo nada, cando bloquearon a intermodal, bloquearon a modernización da liña de alta velocidade, bloquearon o corredor atlántico. Pois bueno, eu de verdad, perdonen, pero a mí non me cola. Está ben, teñen que facer algo, e pareceme ben, ahora que se está avanzando, e non vaya a ser que os lucenses se den conta dunha vez por todas que quen está facendo un esforzo importante é precisamente un goberno socialista. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Señor Mejide, segundo turno. Evidentemente, non estamos aquí ningún para sacar peito, porque dos últimos 20 anos vostedes gobernaron 13 a nivel nacional. Por tanto, teremos todos un pouco de culpa de que non avanzase o suficiente, pero se nos vamos a anos de goberno, ao mellor algún tema de responsabilidades que o Partido Popular estánse centrando en Ana Pastor, pero a realidade é que este proxecto que lles ensinei e que vostedes estaban moitos presentes foi por outro ministro, Íñigo González de la Serna, que semanas despois deixou de ser ministro por unha moción de censura. E xusto despois este proxecto da DIF meteuse nun caixón e abaratouse a 1/3 do comprometido facía uns meses por a DIF. Pero non o digo eu, miren, falaba do túnel de Oural e efectivamente é unha intervención, é a única intervención entre Lugo e Ourense que modifica sustancialmente o trazado e o impacto sobre a velocidade vai a ser, según di este estudio dunha enxenería, nulo ou mínimo pola escasa longitude do treito a mellorar. E as velocidades, que lle decía eu, veñen tamén aquí, as velocidades máximas que se prevén, como digo, son de 160 km por hora e as medias de 75 km por hora. Se vostede quere decir que a alta velocidade Lugo ou Ourense vai a ser a 75 km por hora, a verdade é que eso de alta velocidade tenlle máis ben pouco. Máis ben pouco, porque, como lle digo, para considerarse alta velocidade temos que falar de por encima dos 200 km por hora. Poderá vir un tren eléctrico, evidentemente, pero non un tren de alta velocidade. Hai que saber un pouco e ser un pouco serios. A alta velocidade superaría estar Lugo-Ourense na orden dos 35-40 minutos e vai seguir sendo máis cerca da hora e media que da hora. Por tanto, eso é o que estamos pedindo. Queremos, ademais de alta velocidade, queremos servicios.
Queremos incrementar as conexións e os horarios. Queremos máis prazas, que a veces sabe que hai problemas con o número de prazas actualmente nas conexións. Queremos variantes, a construción de variantes para poder ter alta velocidade de verdad, actuar sobre o trazado da vía, porque senón é físicamente imposible ter alta velocidade. Queremos que se adelanten esas obras, que evidentemente estuvemos fai unha semana, como ben dixo, nunhas obras que iban a estar terminadas a finais de 2023, despois en abril de 2024, agora o 30 de setembro de 2024, e xa lle digo que non van a estar terminadas porque faltaba moito, faltaban meses para terminar esas obras. Por tanto, a ver se o cuarto plazo vai a vencida. Queremos que se eliminen os pasos a nivel, que aquí provocaron incluso hai máis dun ano, nun deles, hai máis de un ano, tuvemos dúas víctimas mortais, por desgracia, neste municipio. Queremos que se impulse o FEBE como alternativa de transporte na Mariña, que, como lle digo, é gratis en Castropol, pero cobras en Ribadeo. Queremos axilizar ese estudio para conectar Lugo con Santiago e Lugo coa Mariña, porque é froito, como ben saben, dunha iniciativa aos presupuestos, aos orzamentos xerais do Estado do Partido Popular do ano 2024. E queremos tamén que se nos incluya no corredor atlántico de mercadorías. Eso é o que queremos tamén, competitividade para as nosas empresas. Moitas gracias, presidente. Disculpa que me... Moitas gracias. Ben, segundo turno, don Efraín. Grazas, señor presidente. Ben, eu quixera aproveitar para destacar o traballo do compañeiro Néstor Lego no Parlamento Español, porque é o que fixo, a pesar de que sempre o Partido Popular lle doi moitísimo que non permitíramos un goberno da ultradereita, o que fixo é, a cambio do seu voto a favor, negociar inversións para Galicia e inversións para Lugo, e delas moi concretamente no tren. Unhas están algunhas xa en execución e outras pídennas vostedes nesta moción, que, por exemplo, o estudio da variante para conectar Lugo con Santiago de Compostela. Por lo tanto, o BNG, eu creo que a nadie se lle pode chamar a atención que estemos a favor das melloras do tren, porque o levamos facendo dende sempre e na actualidade estamos a cabeza de moitas manifestacións, recollida de firmas no Lugo Quere Tren. Por lo tanto, nos estamos a favor de moitas das cousas que den aquí, pero claro, é certo que lles temos que recordar a súa folla de servizo. Claro, centráronse en Ana Pastor. Claro, centráronse porque foi unha ministra nefasta para os intereses lucenses. Nefasta, porque houve cero inversións. O tren estaba mal, sigo igual ou peor. Só que, claro, se un tren é antigo no ano 2012 e sigue igual no ano 2020, pois é máis antigo aínda. Por lo tanto, é evidente que Lugo e Galicia necesita moitas inversións no tren e, sobre todo, necesita dotarse dunhas cercanías que sirvan para moverse por o interior do país. E aí tamén hai deberes para a Xunta de Galicia, porque nos levamos defendendo as inversións no FEBE desde sempre. Gobernar ao Partido Socialista, gobernar ao Partido Popular. Pero non é menos certo que noutras comunidades onde existe pediron as competencias e teñen o FEBE funcionando como un cercanías e modernizado, e son Euskadi e Cataluña, e vostedes poderon habelo feito e non o fixeron. Que iso non significa que nós non pidamos que se invirta no FEBE, porque agora, sinceramente, casi dá igual que sea gratis ou de cobro, porque no estado no que está é pouco menos que un tren turístico e malo, porque eso coincidirá conmigo, que ahora mismo o FEBE que necesita é moitísima inversión, e estamos de acordo a que haxa igualdades con Cantabria, pero digo que agora mismo non é algo que se use porque está demasiado mal. Por lo tanto, nos presentamos unha emenda que non sabemos se acepta, no último turno dígano, e se non, pois absterémonos nesta moción. Moitas gracias. Señor Rivera, segundo turno. Sí, efectivamente, eu podolles seguir lendo cuestións que veñen incluso na Voz de Galicia, que eu creo que non é sospeitoso de ninguna cousa extraña, donde vostedes fala que somos os responsables de suprimir variantes. Pois non. Se esas variantes están en marcha, se recuperaron, foi gracias a que unha galega e lucense como Isabel Pardo de Vera chegou a presidencia da DIF. Desde ese momento se retomou a actividade e o desenvolvemento ferroviario desta provincia. Tamén o fixo cando chegou un presidente do goberno socialista como Pedro Sánchez. Os datos son irrefutables. Quen chegou
a Galicia por primeira vez no AVE? Pois Pedro Sánchez. Nin ese tal ministro Íñigo de la Serna, nin anterior Ana Pastor, nin Mariano Rajoy. Bueno, Mariano Rajoy ahora virá, o pobre, virá para Galicia en AVE. Pero non, quen fixo eso foi Pedro Sánchez. É certo que eu me pregunto onde está aquel plan que vostedes iba a poñer tamén Feijóo, aparte de traer o AVE a Lugo, aquel plan de proximidade e cercanías para vertebrar interiormente o noso país e a nosa provincia. Onde está? Pois meterono nun caixón. Marchou Feijóo para Madrid para intentar levarse ben con Ayuso, non dá feito, líase e agora Rueda pasa olímpicamente de vertebrar interiormente a nosa comunidade autónoma, que como creo que decía o compañeiro Fren, hai outros modelos que se poden asumir, como pode ser Cataluña ou Valencia, que dispoñen de un ferrocarril propio e non lles vai tan mal. E polo tanto o Goberno de España é o que está apostando firmemente por un servicio ferroviario de calidade. Aquí, eu repito outra vez, vostedes se queren datos, no ano 17, por exemplo, paralizaron un total de 900 servicios ferroviarios, non só de tren, servicios ferroviarios que vostedes suprimiron. Bueno, hai xente na Mariña que vemos que o FEBE ten algún que outro problema, pero tamén é certo que se está facendo un plan de mellora do tren de proximidade, de cercanías. Entonces, non é certo o que están dicindo, que hai que mellorar. Claro, o debate construtivo probablemente teña que ser ese, pero hai que cuestionar no maior momento de investimento histórico desta provincia en servicios ferroviarios, todo o que se leva facendo, pois é difícil de entender. A min que me diga, bueno, pois hai que mellorar as frecuencias, hai que mellorar que os trens, algúns se quedan parados, pois eu eso hasta yo podo entender, eu podo comprar, porque, home, as cousas cando empezan, pois ao final, pois fallan, non é así, sabémolo, claro, vostedes aproveitan, se arman uns cristos e unos líos, vale, ben, pois sí, pois teñen razón, os usuarios sufren, e hai que melloralo. Ese sería o debate intelixente. Ahora, que vostedes veñan a falar aquí cando foron os responsables da paralización, da sabotaxe ferroviaria e de outras moitas cousas que xa non é admisible. O que si interpretei é pois unha especie de medio pedida de disculpas por ese retraso que eu acepto, creo que é o principio para que o Partido Popular poda falar de alta velocidade nesta provincia. Muchas gracias, señor Rivera. Turno de peche, señor Mejide. Xa lle digo, non é un tono de disculpa, é un tono de asumir a verdade. Do 70% dos últimos 20 anos gobernaron vostedes, España, por tanto, todos tenemos culpa, pero, como yo digo, porcentualmente hai que analizar quen é o maior responsable. Pero a única realidade de todo isto é que o 8 de maio de 2018 presentouse un plan para a chegada de alta velocidade a Galicia. E que nese plan Lugo estaba no mapa e había un investimento de preto de 1.700 millóns de euros para que a alta velocidade, coas súas variantes necesarias, chegase a Lugo. E a día de hoxe, 24 de setembro de 2024, nin vai chegar, nin se prevé que chegue, porque saben que se retiran as variantes que se poñían nese plan, non pode chegar a alta velocidade. Por tanto, somos a provincia e seremos, por desgracia, se o PSOE nega non o remedia, máis illada de España en materia ferroviaria, porque queremos foda da alta velocidade, somos os únicos do entorno que quedamos fora da alta velocidade. E para responder simplemente á emenda do Bloque Nacionalista Galego, non aceptamos porque consideramos que neste momento non é o idóneo asumir ese servizo. Moi ben, pois sometemos nos seus termos a iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 12, en contra 10, 2 abstencións. Queda aprobada a iniciativa do Grupo Popular. Ben, antes de entrar nas dacións de conta, hai unha moción presentada polo Grupo Popular hoxe ás 10 e 7 minutos da mañá por urxencia e para explicar a urxencia dou a palabra por un tempo de un minuto ao señor Mejide. Poñalle un minuto. Sí, que lle poñan un minuto de tempo ao señor Mejide. Espere. Non lle poñan en marcha que despois dice que lle recorto. Porque para que non se recorte. Bueno, xa está. Bueno,
Moi rapidamente, presidente. O 28 de febreiro, como ben saben, acordouse aquí o impulso de ampliación e legalización da protectora de animais e plantas de Lugo. No seu día incluso había 270.000 euros reservados. A urgencia de hoxe é porque onte detectamos que no Concello de Lugo estáse plantexando o impulso da construción dun cementerio de animais por valor de 150.000 euros. E parece que no Concello de Lugo o PSOE e BNG prefiren preocuparse de intervir, de preocuparse dos animais mortos en lugar de preocuparse dos animais vivos, como acordamos nesta Deputación. Por eso, urgimos a reiterar desde este salón de plenos e desde esta Diputación ese compromiso de regularizar e de ampliar e de mellorar as instalacións da protectora de animais e plantas en Lugo. E manter ese apoio que tamén sabemos que existe dende a Xunta de Galicia, tamén mantelo dende esta institución. E facer repensar o Concello de Lugo de que se preocupe máis dos animais que si están vivos en lugar de preocuparse máis dos que xa están mortos. Moitas gracias, señora Mejide. Para fijar a posición do Grupo Socialista, Doña Pilar. Pois, moi brevemente, Tamén por un tempo dun minuto, por un minuto. Temos que desbotar a urxencia por dúas cuestións claras. Este pleno non pode ser o altavoz dos asuntos que a usted lle interesan únicamente polo Concello de Lugo. Acabo de dicir claramente, é un asunto de carácter absolutamente local e, por outro lado, podía ter vido perfectamente como unha moción ordinaria a este pleno se a presentaran en plazo. Gracias. Moitas gracias. Don Efrén. Sí, ben, eu considero o mesmo, de urxencia poderon haber metido perfectamente como moción ordinaria e despois, claro, a exposición de motivos con ese alarde de demagoxia que fixo é que, bueno, é lamentable por non definilo de outra maneira, polo tanto, nós non íbamos a apoiar a urxencia. Pues moitas gracias. Sometemos entonces a votación a proposta do Grupo Popular. Votamos. ...24 votos emitidos, 12 a favor, 12 en contra, non hai abstencións. Temos que repetir a votación. Votamos. Votos emitidos, 24 votos, a favor 12, en contra 12, non hai abstencións, queda rexeitada polo voto de calidad. Pasamos ao punto número 11, que é a dación de conta do escrito do Grupo Provincial Popular sobre a designación de suplente primeiro e segundo do voceiro. Punto 12, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno relativa á modificación, sustitución de investimentos incluídos no Plan Único de Cooperación cos Concellos do ano 2023 polo Concello de Samos e Castro de Rei. Punto número 13, dación de conta dos informes dos meses de abril, maio e xuño de 2024 relativos ao cumprimento de prazos do Real Decreto 635/2014 da Diputación Provincial de Lugo e do Consorcio Provincial de Bombeiros para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Punto 14, dación de conta do informe do segundo trimestre de 2024 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Punto número 15, dación de conta de información económica da Diputación de Lugo a 30 de xuño de 2024. Punto 16, dación de conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera de 30 de xuño de 2024 e previsións a 31 de decembro de 2024. Punto 17, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante os meses de xullo e agosto de 2024. Punto 18, comunicacións de Presidencia que non hai. E punto 19, rogos e preguntas que, polo orden que eu teño, estaría en primeiro lugar un rogo que formula don Luís Fernández. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Son enormes as dificultades para poder circular por a estrada provincial LUP 4103 ao seu paso polo Concello de Pantón. Está totalmente desfeita polos danos provocados polo paso de maquinaria pesada debido ás obras que se están a executar na vía ferroviaria Monforte-Ourense dende fai máis de 2 anos e medio. Esta estrada presenta serias deficiencias que dificultan e fan moi perigosa a circulación de vehículos
con seguridade debido á existencia de baches, blandóns, desgaste de pavimento, etc., tal como xa se expuxo por este grupo no pleno celebrado o pasado mes de xullo sin que se realizase reparación algunha nesta vía nos 2 últimos meses. A vista do exposto, o Grupo Provincial reitera a petición realizada no mes de xullo e solicita ao Goberno Provincial que inste a ADIF a executar as reparacións periódicas necesarias con carácter provisional para garantir a seguridade viaria nesta estrada provincial, así como noutras vías afectadas polos traballos da DIF según se vayan producindo danos nestes, debido ao paso de maquinaria pesada que executan estas obras. E, por outro lado, garantir a seguridade viaria na zona ata que, unha vez rematadas as obras, dende a DIF se cumpla o compromiso de repoñer a perfecto estado as infraestructuras viarias deterioradas polo paso de maquinaria durante a execución destes traballos. Gracias, señor Guitián. Logo hai outro rogo que vai formular don José María Fernández. Ten a palabra. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. A estrada provincial Lugo P 6101 é empregada por moitos veciños de Trabada, xa que une Trabadela con Sante e Ría de Abres, ademais de contar cun importante volume de circulación de maquinaria agrícola e camións que transportan madeira. O pavimento desta vía atópase moi danado en numerosos puntos e a estrada tamén precisa o repintado da sinalización horizontal e a poda das ramas das árbores das súas marxas. Ademais, hai moitos puntos nos que é casi imposible que se crucen 2 vehículos, polo que urxe un estudo para a súa renovación que inclúa un aumento do seu ancho para garantir a seguridade na circulación. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que proceda na maior brevidade posible a renovar a estrada Lugo P 6101 Trabadela, Sante e Ría de Abres, aumentando o seu ancho para garantir a seguridade dos seus usuarios. Moitas gracias. Gracias, don José María. E agora hai 2 preguntas. Primeira delas, para formular por don Antonio Meijide. Sí, don Antonio Meijide. Moitas gracias. A primeira delas, a segunda formulará Demetrio. Como ben saben, non vamos a entrar a debatir ou nin a falar sobre o estado das carreteras provinciais porque todos o coñecemos, pero houve xa varios alcaldes que evidentemente puxeron en coñecemento o estado das súas estradas a esta Diputación e chamounos poderosamente a atención que en algunha desas contestacións se falou de que existía un calendario de actuacións de arranxo con algunha outra cousa máis que agora non ven ou non vamos a entrar xa a valorar, pero sobre todo decía que había un calendario de actuacións de arranxo e mellora nas estradas provinciais. Por tanto, dende o Grupo Provincial Popular queremos saber que se de existir ese calendario de actuacións de arranxo e mellora nas estradas provinciais, cales son os criterios que se está seguindo para priorizar os arranxos dentro dos 67 municipios. Queremos coñecer como priorizan. Moitas gracias, señora Mejide. Para dar resposta, vai ter a palabra don Miguel Fernández. Moitas gracias, presidente. Moi bo día a todos e a todas. Todos os alcaldes da provincia saben perfectamente que existen diferentes mecanismos para trasladar a esta Diputación e ao seu presidente todos aqueles asuntos que lles interesen e saben tamén que serán atendidos independentemente da súa cor política en función, claro está, das posibilidades e dos recursos. Recursos que, como sabemos, igual que o resto das administracións, son limitados e, por tanto, é necesario establecer prioridades que se fai precisamente na área correspondente e se fai, ademais, en base a criterios obxectivos que teñen en conta desde o estado das vías hasta o volumen do tráfego que soportan, hasta a entidade dos núcleos de población, etc. Deberían saber, se ve que desconocen a vista da pregunta, que está a mellora das vías e o mantemento das vías está dividido en 8 zonas, cada unha das cales dispón de unha empresa contratada para a súa actuación. É dicir que existe un calendario que ademais é público, é coñecido por todos e, por tanto, entendo que a resposta é máis que evidente. Si existe un calendario que é público,
que está a disposición de todos e que é coñecido. Moitas gracias. Moitas gracias, don Miguel. Quer repreguntar, señor Mejide? Sí, evidentemente, si existe ese calendario, sí que pediremos, evidentemente, acceso a él e, como o deputado falou de que había uns criterios claros, pois tamén pediremos, evidentemente, ese orden de prioridades sobre o que se van a actuar en base a eses criterios. Dado que hoxe se recoñeceu que existía, pois supoño que non haberá problema para facilitarlo a este grupo de oposición. Gracias, don Miguel. Sí, tanto non hai problema como esas 8 zonas son públicas e coñecidas por todos, non? E miren, a verdade é que a Diputación ten máis de 4.200 km de vías de titularidade municipal, que se está facendo un esforzo orzamentario importante cunha partida que foi medrando o 11% nos últimos anos ata chegar a 20 millóns de euros, o que supón un incremento nada menos co 42%, e, como se xa comentou aquí, en relación ao plan de Diputación, pois un trato equitativo entre os diferentes concellos da provincia, independentemente de quen os goberne, como demostrou tamén en pleno recente con datos o propio presidente. Esa é a realidade. Por outra parte, tamén dicirlles que, ese celo que teñen para preguntar polas estradas de titularidade da Diputación non se lles ve cando se refiere ás que son titularidade da Xunta de Galicia. Vostedes non falan da Ronda Norte de Chantada, nin da estrada da Xunta en Xermade, nin do desastre da Xunta no Caurel, entre Folgosa e Osane, etc. Se ve que estas estradas non entran no seu calendario. Moitas gracias. Gracias, don Miguel. Segunda pregunta que formulará don Demetrio Salgueiro. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, esta pregunta ten que ver co estado da situación dos desbroces das carreteras provinciais, un asunto que xa tratamos aquí de forma reiterada, que ven repetíndose ano tras ano o seu retraso, pero este ano con un retraso aínda máis exagerado que en anos anteriores. Non sabemos ben por qué, tuvemos algunha explicación de algún dos lotes, pero non sabemos por qué a estas alturas, rematando o mes de setembro, aínda haxa carreteras onde non están feitas as labores de desbroce e outras que están facendo estes días. O problema en toda a provincia, pero agravase máis no verán, nos concellos de costa. Os accesos ás praias estuveron todo o verán en moitos dos concellos ou algunhas das carreteras totalmente intransitable, con vegetación que invadía parte da calzada e xenerando uns problemas de seguridade vial importantes. De feito, están constatados varios accidentes nesas carreteras e era unha queixa tanto dos veciños dos distintos concellos como de todos os visitantes que visitan a provincia, que este ano foron moitísimos na zona de costa. A pregunta, máis, estes días tivemos coñecemento polos medios de comunicación de unha denuncia da Deputación imposta ao Concello de Ribadeo impoñéndolle unha sanción de 43.750 euros por unhos traballos de desbroce feitos por emerxencia en unhas carreteras, unhos traballos de desbroce que non afectou para nada a carretera, simplemente era un traballo de limpeza, feitos por urxencia despois de demandar en varias ocasións á Diputación que se fixeran eses traballos e despois de que se producira un accidente nunha desas carreteras e despois de escoitar aos veciños de forma reiterada o mal estado que estaban as carreteras. O Concello non lle quedou máis remedio que poder actuar por motivos de seguridade e para evitar que se produxera algún accidente máis, como que xa houbera. Entendemos que unhos traballos que tuveron un coste para o Concello de 3.000 euros non é equilibrado que se lles impoña unha sanción de 43.750. De feito, o coste deses 3.000 euros debería ser asumido pola Diputación, xa que é algo que aforrou a Diputación de non facer cos seus propios medios. É injusto esta situación. Eu pediría desde aquí que se retirara ou que se arquivara ese expediente, non? Porque, como digo, foi unha actuación por motivos de emerxencia e con informes de varios técnicos e incluso con informes da Garda Civil do Estado da propio
estado do vial. Pero en vista desta situación, queremos formular a seguinte pregunta, porque hai constancia de que todos os concellos de diferente color político, de todos os colores políticos, teñen feito labores de desbroce por motivos de emerxencia. Todos, ou prácticamente todos, non nos consta de ningún que teña tramitado o que se lle pide ao Concello de Ribadeo para estas carreteras. É necesario actuar por motivos de seguridade para evitar accidentes. Entón, a pregunta é a seguinte: ten previsto o señor Presidente investigar e comprobar se concellos gobernados por PSOE e BNG acometeron tarefas de limpeza de cunetas e desbroce das marxes das vías provinciais ao seu paso polos respectivos termos municipais e, no seu caso, aprobar propostas de sanción de similar cuantía? Moitas gracias, don Demetrio. Vai dar resposta a don Miguel, pero antes deso, voy a decir que foi usted larguísimo. Consumiu un turno inteiro de unha moción. Entonces, en fin, don Miguel, ten usted a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, o señor diputado referiuse pois ao ritmo dos desbroces que se fixo nos concellos, pero en realidad o que trataba era de tapar unha actuación absolutamente irregular dun alcalde dun deles, en concreto de Ribadeo. E ante a pregunta que nos fan de se vamos si os concellos gobernados polo PSOE e BNG cometerán as tarefas de limpeza de cunetas e desbroce das marxes das vías, ao seu paso polos respectivos términos municipais, aprobar propostas de sanción de similar cuantía. Pois contestareille moi claro e moi rotundo. Temos pensado cumplir a legalidade. Cumplir a legalidade. Nin máis, nin menos. Eu non sei se vostedes fan o mismo, non? Eu non sei se vostedes teñen en conta a Lei de Estradas de Galicia ou o seu regulamento, que, por certo, foi aprobado impulsado polo Partido Popular, no que se recolle claramente no seu articulado que actuacións como estas constituín un feito moi grave e, por tanto, susceptible de ser sancionado. Eu non sei se realmente pensaron ben o que están preguntando aquí, porque vostedes están insinuando que os funcionarios desta casa tramitan os expedientes e os resolven diferente en función do color político do concello ao que se refiere. Miren, que lles quede moi claro, esta Diputación non vai permitir comportamentos ilegales como fixo o señor alcalde de Ribadeo. Moitas gracias. Quer usted repreguntar? Que sea un poquinho máis breve. Sí. Ben, entón a pregunta é a seguinte: si este grupo aporta probas de que algún membro deste goberno situado a ese lado da bancada ou algún outro alcalde do BNG ou do Partido Socialista realizaron estas obras sin as pertinentes autorizacións, van a actuar do mesmo xeito impoñendo as sancións da mesma forma? Moitas gracias, don Miguel. Repito, se que nos están preguntando é se imos cumprir a legalidade, direille que sí, en todas as formas, en todos os momentos. Mire, a ver se o entendín, a ver se o entendo ben. Resulta que un alcalde do Partido Popular, gobernando nun concello da provincia, actuando ademais con chulería e prepotencia, que é como apareceu nos medios de comunicación, incumple a lei, actúa irregularmente, e fai o que lle peta, saltándose a mínima razonable lealtade institucional, e vostedes veñen aquí queixándose e pedíndolle explicacións aos demais. Eu creo que lles pediría un pouquiño de seriedade e un pouquiño de responsabilidade. Moitas gracias. Gracias, don Miguel. Bueno, por rematado o orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.